Benvidos e benvidas a este segundo Nadal cultural, 121 anos de Avelino. O pasado 14 de novembro cumpríronse os 121 anos do nacemento, no lugar da Travesa, na parroquia de Santa Comba da Hórrea, no concello de Riotorto, do poeta, xornalista, conferenciante e activista Avelino Díaz. Para celebrar este aniversario, a asociación que leva o seu nome organizou o ano pasado o primeiro Nadal cultural 120 anos de Avelino, coa intención de que tal evento tivese continuidade e aspirase a converterse nun referente cultural na comarca, nestas datas do Nadal. A edición deste ano é un monográfico sobre a emigración e a organización non escatimou esforzos en preparar un programa ambicioso e variado. E digo ambicioso porque contamos esta tarde con dúas das figuras máis senlleiras da cultura galega, dous historiadores do primeiro nivel, como son don Miguel Anxo Seixas e don Ramón Villares. E digo variado porque, ademais de escoitar estes ilustres, tamén gozaremos da música e da poesía, dúas artes que sempre maridaron ben. Abriremos o acto coa proxección dun documental elaborado pola Fundación TIC da excelentísima Deputación Provincial de Lugo, que recolle o máis destacado da primeira edición do Nadal Cultural 120 anos de Avelino. Coñecido como poeta de Meira, pese a nacer na parroquia de Hórrea, en Riotorto, Avelino Díaz volveu aos concellos onde se criou tras o seu pasamento grazas á Asociación Cultural Avelino Díaz, unha organización que naceu en 2014 coa intención de enxalzar a vida e obra deste poeta e xornalista lucense que dende entón traballa por un Día das Letras Galegas adicado ao seu veciño. En 2017, a organización na que están integrados os concellos de Meira e Riotorto e distintos colectivos reivindicou a súa figura no 120 aniversario do seu nacemento. A xuntanza de hoxe é outro pasiño máis para reivindicar o noso poeta. Este Nadal cultural acolle unha chea de actividades, tanto en Riotorto como en Meira, da man de moitos colectivos que están integrados na Asociación Cultural Avelino Díaz. Actividades como as conferencias do catedrático en xornalismo e secretario do Consello da Cultura Galega, Xosé López García, que recordou a Avelino. Sin duda, creo que foi un xornalista comprometido, que foi un xornalista meritorio e un xornalista veterano. Tampouco faltou o aniversario o expresidente da Real Academia Galega, Xesús Alonso Montero, que enxaltou a figura de Avelino Díaz nunha conferencia dedicada á súa poesía. El, como outras persoas que non tiveron moita instrucción escolar, eran inquedos, eran agudos, eran preguntóns no sentido legítimo, casi no sentido científico, eran preguntóns, eran amigos de leer desde un anaco dun periódico tirado no chan hasta unha revista que chegaba da América por libros que houvese na escola. Algúnas agrupacións colaboraron poñendo son, como Nove Cerreñas, ou dando voz aos poemas do seu destacado veciño. Tamén no acto central, celebrado o 23 de decembro do pasado ano, presentouse o libro Avelino Díaz, 14 poemas, unha edición que indica estudo previo de Benigno Fernández Salgado. É dificilísimo facer ver que existía unha persoa que casi se ignoraba todo cando empezamos. Había realmente un libro interesantísimo de Maribel Freire, pero que estaba no mesmo espírito casi co libro este que estamos sacando nós. O Lacón Poético reuniu a veciños de ambas parroquias para dar visibilidade a Avelino Díaz e ler algún dos seus poemas e proxectar o documental Riotorto Emigrante, a voz dos retornados. Os máis pequenos de ambos municipios tamén participaron nos actos, o Instituto Pedregal de Limia ou a Escola Infantil de Miño. Os alumnos do Colexio de Riotorto escribironlle unha carta ao seu veciño. E o colexio que leva o seu nome recordou a figura deste veciño con imaxes como esta reproducción de madeira
co retrato de Avelino Díaz. Foi meu fillo, polos carreiros, mamá. É como triste que hai na aldea. Xestos que tamén se repetiron nas asociacións de amas de casa de Omiño de Meira e Santa Isabel de Río Torto. Mulleres de ambos concellos puxeron voz e reclamaron coas súas poesías un día das letras galegas para o poeta de Meira. Eu sei que se de Vilanero, cando escoitabas as campás de Meira na Velodorta, Vire rapazas á festa de Meira. Hoxe deixaste que femos a xira. Vire programa. Compañeiro, comigo vai, como é bo. Non o deixo. É unha fonda tristura. Teño ganas de chorar. Hoxe piden desacouros. No ben polo de Galicia. Escoita a voz galinosa que che vai con escanía. Na puntiña cantarei. Quixera toparte sol, para dicirche, miña estrela, As velas de miña lancha. Te quero chamar asiña a miña nativa praia. A deputada de Cultura, Pilar García Porto, tamén apoiou a asociación en nome da institución provincial. Deste escritor que destaca tanto, primeiro, pola altísima calidade da súa obra, como tamén pola trayectoria vital que el tivo. Institucións e colectivos un obxectivo común, reclamar un día das letras galegas para o seu veciño e recoñecer o seu traballo como poeta galego na emigración. Velliñas e velliños, se tedes aínda antigas recordanzas, gardade a miña. Terra que sempre lembro, linda Galicia, meira dos meus amores, fermosa vila. Tendo de vos memoria na canxanía, vos dou este mensaxe desde Argentina, porque non hai espenzos na alma miña. A continuación, David Rodríguez, un rapaz de tan só 13 anos e xa todo un virtuoso da música. David é un cheirego de Castro de Ribeiras de Lea, con raíces na Hórrea. Os seus bisavós, o señor José Manuel e a señora Anuncia do Burón, vivían ben preto da casa na que naceu Avelino, a quen, seguro, cando menos o seu bisavó coñeceu e tratou. Iniciouse na música a temperá idade de 6 anos, no grupo Os Baluros de Castro de Ribeira de Lea, ao que segue vinculado. Na actualidade, estuda o primeiro grau profesional no Conservatorio de Lugo e forma parte da banda infantil e da banda filarmónica de Lugo. Interpreta o clarinete, Four Short Pieces, terceiro e cuarto movimento de Howard Ferguson.
Despois de escoitar a deliciosa interpretación de David, damos paso ao primeiro conferenciante, que será presentado por Xesús Castro Yáñez, un pastoricense de Baltar, de profesión dentista e de vocación poeta, gañador de certames literarios tales como o primeiro premio de relato breve Nélida Piñón do Concello de Cotobade co relato O Vello e o Minotauro, e o premio de poesía Pérez Parallé con os nomes e os himnos. No 2017 publicou o seu primeiro libro de poemas, titulado Ultramarino. Boas tardes a todas e a todos. Eu vou presentar o primeiro conferenciante da tarde de hoxe, que será Miguel Anxo Seixas Sebane, que é un historiador galego, licenciado en Historia da Arte Moderna e Contemporánea pola USC, e, ademais disso, redactor e guionista da TVG, coordinador do Arquivo de Emigración Galega do Consello da Cultura Galega, con liñas de investigación que se centran sobre todo na intelectualidade galega, especialmente en figuras como a de Castelao. No 2017 defendeu a súa tese doutoral respecto a esa figura e é vicepresidente da Fundación Castelao. E tamén comisario da exposición que se pode ver agora mesmo en Compostela no Gaiás, chamada Castelao Maxistral, que alén de ser unha mostra en homenaxe ao papel que xogou na ensinanza pública aos mestros e as mestras nas primeiras décadas do siglo XX, tamén é un recoñecemento á labor da Galicia emigrante e, sobre todo, a intensa labor que realizou Castelao por unha educación libre, universal en galego. Deixo vos con Miguel Anxo, entonces. Boas tardes, gracias por virdes. A verdade é que eu non coñecín a Avelino. Para min Avelino era unha figura que vía repetidamente en distintos actos da colectividade galega e que me sorprendía pola súa altura. Castelao medía un 80. Non era normal naquela época que as persoas tiveran esa altura. Castelao era moi alto. E a súa par había un tío que era tan alto como a él. E sempre reparaba quen sería. Entón, investigando, coñecía a obra de Avelino, pero non lle poñía rostro. Entón, conseguín poñerlle rostro e encontrar aquela figura de grande altura que é Avelino. Creo que a figura de Avelino, a quen eu non coñecín, estaría moi orgulloso da Meira que hoxe está aquí, connosco. Estaría moi orgulloso de todos vós. Porque en Meira xa non é que eu era un poeta como era el, senón que xa hai outro poeta novo. Non é que nesta terra haxa un rapaz que poda tocar a gaita, que o hai, pero é que hai un rapaz que se chama David que toca o clarinete. E que hai unha cidade ou unha pequena vila onde antes a xente facía unha foto de retrato, pero é que ora tedes cineastas. Quero dicir, eu non sei que pedirlle máis a Meira, pedida a independencia. Non se me ocorre outra cousa máis que poda ser, porque xa sodes suficientes para ter un reino propio, ou en todo caso pedir unha monarquía. Pero en todo caso, insisto, creo que é un pobo do que podedes sentirvos orgulloso e eu, representando a Avelino, no que me corresponde, recoñezo que dá gusto vir a sitios onde se encontra esta calidade humana e cultural. Dito isto, vou vos dar unhas liñas xerais do que eu sei a esta altura da vida, inda que tedes unha figura extraordinaria como é Ramón Villares. Falar antes de Ramón Villares, eso é como falar a noite depois que veña o día ou o sol. Pero vos quixestes que fixese de introductor del e todo o que eu mal vou dicir vai nel dicir moito mellor. Entón, antes de nada, dicirvos que antes de dar unha conferencia temos que poñer os pés na terra. E se temos que poñer os pés na terra en Galicia e os temos que poñer en Meira, tedes que saber que a propiedade da terra era maioritariamente en Galicia eclesiástica. Os mosteiros, daqui tedes un bo exemplo con ese tamaño, eran os propietarios de case toda a terra de Galicia, os mosteiros e as igrexas. Para eles traballaban o que eran os caseiros. Eses caseiros tiñan unhas propiedades que a igrexa a veces nin sabía, nin coñecía as propiedades. O único que sabía é que lle tiñan que pagar en gran unha cantidade determinada que se pagaba en ferrados, que é a medida nacional galega.
Entón, eles sabían que tiñan que entregarlle tantos ferrados e o labrego xeralmente trampeaba. E facía ben en trampear para tentar sobrevivir, porque normalmente tiña que darlle esa parte que lle correspondía á igrexa coa que comercializaba e ao vender ese gran tiña unha serie de recursos que lle permitían facer eses magníficos edificios e esas grandes retablos e esas grandes escolas de música que tiñan. Por qué? Porque tiñan moito excedente agrario, tiñan moitos hórreos que recaudaban todo eso. Un dos máis grandes, por exemplo, un dos máis longos está en Rianxo, o de máis capacidade está en Poio. Entón, había unha recadación que facía moi ben e tiñan moita propiedade. Entón, eses caseiros traballaban a medias. Normalmente, o que había era un intermediario, que era un fidalgo, que o estudiou moi ben Villares, igual que a propiedade da terra, en donde esas persoas tiñan, ocupaban ese territorio, eran como usufructuarios, e a cambio daban a metade do que producían. Por eso os labregos decían, as labregas principalmente decían que as medias, porque iban a medias, son boas pas pernas, porque eles o que lles interesaba era non dar a metade do que gañaban, sino dar menos cantidade. Pero Galicia é, dentro do territorio de España, igual que Asturias, o único que ten ese sistema foral, ese sistema de caseiros que lles permitía sobrevivir, insisto, trampeando e vivir nunhas propiedades que eran ao mellor dun fidalgo ou que eran dunha igrexa e que eles levaban e administraban. Eran fincas moi pequenas, eran fincas que non chegaban a 3 hectáreas. Eu non sei canto ten un campo de fútbol porque non son deportista, pero eran unhas fincas moi pequenas. A parte de ter 3 hectáreas, normalmente, que é o que nos di tamén Ramón Villares, é que non eran dunha peza, senón que chegaban a ter 19, 20, 30 pezas ciscadas. Entón, esa propiedade, eles fixeron moi rendible. Fixeron moi rendible por un sistema que se chama policultivo, que era ter unha parte de monte comunal, onde quitaban, iban ali ao mulime, non sei se nesta terra chamades o mulime ou arxa, e traían todos eses fieitos, todo ese toxo, toda esa biomasa, que diríamos hoxe, mosábana na corte, ali traballabas e saía un nutriente moi bo para a terra. Hoxe tamén temos un especialista aquí no mundo gandeiro e sabe o que significa eso. Entón, eles conseguiron facer moi rendibles esa propiedade para poder alimentarse e para pagarlle a metade a eses fidalgos ou a esa igrexa. Entón, ese territorio é o que configura Galicia. Temos unha Galicia, por lo tanto, atlántica, unha Galicia rural, eminentemente rural, moi ciscada, con moita poboación, 3.500 parroquias, con moitos lugares dispersos que non existe na península nada igual. Hai 30.000 núcleos de poboación. Se vos colledes o nomenclator, que é onde veñen todos os núcleos de poboación de España, e o partides pola mitad, a metade de Galicia. É dicir, existe en Galicia moita dispersión de poboación, moita riqueza toponímica debido precisamente a todo eso, e algo propio daqui. Por qué? Porque hai auga en casi todos os lugares e onde unha configuración propia de Galicia é a parroquia. Entón, a parroquia aglutinou a distintas entidades e creouse unha vida rural e comunal moi interesante. E nesa vida rural e comunal naceu unha arte oratoria, unha arte oral moi interesante. Entón, Galicia é moi rica oralmente, é un mundo da oralidade que ten moita importancia, como ten importancia os contos, os relatos, as cantigas, os refráns, que é esa parte de Galicia que vai tardar en ser incorporada ao libro. Entón, ao mesmo tempo que temos esta Galicia territorial e atlántica, temos outra Galicia transatlántica. Nunca debemos de esquecer isto. Galicia é un conxunto das dúas partes. Cada vez que hai que falar de Galicia, hai que falar do outro lado, de alén do mar. Hai que falar sempre da Galicia transatlántica. Iso sempre é importante. Hai que vela na súa integridade. Entón, por que colle certa puxanza esa Galicia transatlántica? Pois por unha razón moi sinxela. Porque esas pequenas leiras que traballaban, eses caseiros dos que non eran donos, querían ser donos delas, querían ser propietarios, pero non o podían ser porque non tiñan suficientes recursos para poder comprarlle ao fidalgo ou ao nobre ou aquel burgués da cidade que comprou aquelo nunha desamortización. Entón, o que eles fixeron foi
que como se deron conta que hai unha crise agraria que empeza en 1850 e pico, é unha crise onde os rendementos cada vez son menores das terras e onde aparece unha figura no Atlántico que asusta aos galegos, e é o transatlántico. Aparecen os transatlánticos que veñen da Argentina e que veñen de Cuba cheos de gran a bo precio. Chega carne conxelada da prata. E iso fai que a Europa prefira os produtos que veñen de fora, que son máis baratos, e que non prefira os daqui, polo cal a carne que se exportaba a Inglaterra baixa de prezo e aquí as propiedades teñen menos prezo. Entón, para poder conseguir ese diñeiro, os galegos empezan a emigrar como fan os ingleses, os irlandeses, os alemáns, toda América non é máis que unha proxección de Europa que se desplazou cara lá para conseguir unha vida mellor, ese novo mundo. Entón, os galegos, sobre todo a partir de 1880, onde os viaxes xa empezan a ser máis curtas, a partir de 1880 xa non se vai en barcos de vela, xa hai vapores, xa hai compañías onde hai consignatarios na zona de Vigo que teñen enganches para avisar a xente que se apunten, onde se financian a viaxe, onde hai apoios, empezan a emigrar. Entón, empeza o que algo que tamén os dirá Villares, e tamén é o que defende esa teoría que eu tamén defendo, é a emigración é a gran fazaña do povo galego, é a gran epopea. É un drama persoal, sí, pero colectivamente o máis grande que fixo o povo galego. O máis grande crear unha lingua e unha cultura, pero o segundo foi esa epopea, porque foron miles os dos galegos e de galegas que marcharon para América. Pero marcharon e, en certo sentido, volveron. Ese é o gran mérito deles. Marcharon para Buenos Aires, ou principalmente primeiro para Cuba e despois para Buenos Aires, porque necesitaban diñeiro. Cando chegaban ali, en vez de establecerse baixando ás terras do sur, como facían normalmente os vascos, o que fan eles principalmente é quedarse nas cidades. E por que se quedan nas cidades? Quedanse nas cidades porque así entran no sector servizos. Se entraban no sector servizos, podían traballar de tendeiros, podían traballar de comerciantes, podían traballar de recadeiros, facían diñeiro rápido e podían volver. E ao volver traían o diñeiro para comprar esa propiedade, para mellorar esa casa, para montar un negocio, e casi todo o que temos hoxe en Galicia é produto da emigración. É máis fácil preguntarse que é o que non é produto da emigración, porque culturalmente mandaban publicacións, culturalmente apoiaban a Academia Galega, culturalmente apoiaron o himno galego, culturalmente deronlle diñeiro a Rosalía de Castro cando estaba en situación económica complicada en Padrón para que pudera sobrevivir. Deronlle diñeiro ao seu viúvo, a Manuel Martínez Murguía, para que pudera seguir financiando a historia a historia de Galicia que está facendo. É dicir, a emigración vai ser o banco que financia a lingua e a cultura galega. Pero que non hai ningún empresario que eu coñeza que volveu que non fixera diñeiro coa emigración ou viñera alá. Collades a García Barbón, collades a Policarpo Sanz, collades a Eusebio da Guarda, collades a Estrella Galicia, que veu de México, collades a calquer empresario, todos foron alá a facer diñeiro. E os que non fixeron diñeiro coa emigración e se quedaron aquí, fixeron diñeiro coa emigración, porque os consignatarios, fose Pedro Barrié de la Maza, fose o Banco Pastor, fose o Banco Olimpio Pérez, fose o Banca Sáenz, aproveitaban o diñeiro que mandaban os emigrantes, quedaban con ese diñeiro que o distribuían e a base de apetar ese diñeiro nas distintas bancas que había en Galicia, van conseguindo diñeiro para financiar o tranvía en Vigo, a luz na Coruña, as augas en Galicia, a fábrica da Toxa, as augas de Mondariz, as augas de Cabreiroá. Non hai empresa económica que non viñera dali. Pero, se non fose suficiente na axuda económica e cultural, hai outra cousa que para min é fascinante deses galegos. O ensino en Galicia era miserable. Era miserable porque o Estado tiña moi pouco diñeiro e mandáballe aos concellos que pagasen educación.
Os concellos, como tiñan pouco diñeiro, non querían montar escolas, porque tiñan que pagarlle aos mestres. E non só tiñan que pagarlle, sino que ao mesmo tempo tiñan que darlle unha habitación e dotala a esas escolas. Entón o Estado pasoulle o problema aos concellos, e os concellos, como eran deficitarios, non dotou as escolas. Era obrigatorio o ensino dos 6 aos 9 anos. Os galegos, como traballaban antes a terra e tiñan pouca man de obra, usaban a David, que en vez de poder tocar o clarinete, tiña que ir a axudarlle a muxir aos pais e a traballar, e entonces os homes raramente ían ás escolas. Había poucas, estaban moi lonxanas e dábanas en sitios miserables, en cortes, en algúns lugares non moi adecuados, e eran unhas escolas moi mal dotadas, eran o que se chamaban as incompletas. Entón os galegos tiñan dificultades para ir a esa escola. As mulleres xa non ían, e se ían só lle enseñaban a coser e a rezar, pouco máis. Os outros ensinábanlles a sumar, a restar e dividir e a rezar. E era unha escola que era en castelán, esa escola que vai castelao de pequeniño, que lle pegaban cando iba á escola, porque el non entendía, el falaba unha lingua e tiña unha cultura galega, explicabanlle outra lingua e iso el non o entendía e de vez en cando el protestaba e zoupábanlle, porque como di o refrán, non hai razón como a do bastón, entonces zoupábanlle. E Castelao de pequeno tamén se quedou con esa injusticia e gardouna. Entón, era consciente de que había unhas escolas que eran moi deficitarias, moi escasas, e onde os galegos non eran adoutrinados. Pero, con todo, estes galegos que estiveron nesas escolas tan deficitarias foron bastantes valentes para emigrar. Uns marcharían por uns motivos de causas maiores, pero outros tamén irían enganados. Había moitos que lle querían escapar a mili, había moitos que querían escaparlle a moza que deixaron preñada, habría algún pillabán que quixo marchar, pero normalmente marcharon porque querían algo mellor para lá. Entón conseguiron marchar, e unha vez que marcharon alá, creouse o que se chaman as cadeas de emigración. As cadeas de emigración é que primeiro houve alguén que se enterou, normalmente era xente que estaban preto dos portos, normalmente a Galicia Atlántica e a que emigrantes, e vai un para lá. E imaginade que marchou para lá un de Meira. E o primeiro que fai, unha vez que lle empeza a ir un pouco ben, porque eran traballadores e eran sufridos, é que chama un parente de Meira. Acto seguido, chamará un veciño de Meira, e ese casará con outra que estará dali da zona. Entón van facendo o que se chaman grupos e pequenas asociacións culturais. Esas pequenas asociacións culturais é o que predomina en Bos Aires. Cando vanades por Bos Aires, ides encontrar que hai hijos de Meira, porque a veces están castelanizados, hijos de Corcubión, hijos de Rianjo, comarca de Castro Caldelas, entón vanse facendo pequenos grupos. Por qué? Porque uns van chamando aos outros e vanse creando esas distintas comunidades que hai, polo menos ata 200 ou 300 en Argentina. Entón, aparte deso, hai un grupo xa maior que constitúe primeiramente un centro galego, pero máis tarde, sobre todo desde 1907, o actual Centro Galego, que é o que coñecedes agora. Chamámoslle Centro Galego, pero deberíamos de chamarlle Centro Hospitalario Galego, porque realmente o que era unha mutua de cando eses galegos que chegaban ali collían e recollíanllos e dabanlle eses servicios e esas prestacións médicas e de apoio. Normalmente era un mundo para relacionarse, os domingos facían romerías, facían bailes e tamén servían para que os galegos se casaran entre sí. Normalmente que acababan a xente que era da mesma parroquia non se conocía aquí e acabábase conocendo alá e acababan casando alá. Os galegos casaban moi ben cos italianos, porque a comunidade que predominaba ali en Argentina eran os italianos, o que chamaban os tanos. Por eso a pizza lle ganou a batalla a empanada, senón a empanada sería casi o plato nacional de Argentina. Pero eran moito máis abundantes os italianos. A forma de falar tamén esa de gallego tamén é traída polos italianos, pero despois a forma de todos os estranxeiros ou os españois que van para ali son conocidos como os galegos. É dicir, aí ganamos a batalla de, moitas veces falas con ele e dice, no, yo soy gallega, mis padres eran gallegos. E onde era? No, era de Cuenca, era de Ciudad Real. Digo, moi ben, moi ben. Eses son os máis galegos de todos. Entón, quere dicir que esas galegos foron se establecendo alá e creando esas pequenas sociedades. Pero decía vos antes que o mérito desa xente que foi sin recursos, que marcharon moi noviños, como é o caso de Avelino, eran conscientes de que Galicia tiña unha parte que recuperar, había unha parte social que iba a facer
que moita xente axudase a súa familia a conquistar esas terras, a ser propietario desas terras, pero ao mesmo tempo eran conscientes de que había un labor filantrópico que facer. E asociáronse e empezaron a crear escolas. Esas escolas que o Estado non facía foron as facendo as distintas asociacións dali. Foronse preocupando polo agrarismo, foron creando esas pequenas escolas, foron dotándoas, foron pagando mestres, e hai case 300 escolas que para min é o labor máis filantrópico e máis fascinante desa xente tan pobre e tan inculta que emigrou para lá. É a que di, nós vamos a axudar aos que salgan de Galicia para que estean máis preparados do que fomos nós. Non existe outra colectividade no mundo que faga iso. Nin a irlandesa, nin a polaca, nin calquera outra. O pobo galego case a metade retornou, o que non retornou mandou diñeiros para axudar a familia, e houve sempre unha relación entre a Galicia atlántica e unha Galicia transatlántica que nunca se rompeu. En esa figura entra Avelino. É dicir, hai unha xente que eran conscientes de que sabían máis de Bous Aires, unha paisana dunha aldea, do que pasaba en Madrid. As publicacións das distintas centros galegos e desas entidades que vos dixen chegaban aquí en barco. Había xente que viña a veranear e marchaba con noticias, entonces había unha relación moi fluida transatlántica. Entonces esa é a Galicia que vai xurdindo alá, unha Galicia preocupada e que é unha Galicia que toma máis conciencia de Galicia que os propios galegos. Unha Galicia que é consciente de que hai unha lingua e que hai unha cultura que defender e que o van a facer desde alá, que se van sumar desde alá, que van a axudar a potenciar unha loita como é o agrarismo, para que a xente que loita, para que eses señores que non queren vender a propiedade da terra, que están ausentes normalmente, accedan a vender esa propiedade. Entón, temos en Bos Aires 3 grupos, por decirlo así. Un grupo de entidades como 200 e 300 que vos dixen que son eses grupos de parroquias que se asocian, de comarcas, que están formando parte dese mundo, e depois, por outro lado, un núcleo poderoso que é o Centro Galego, que é o que sempre rexe ou goberna un empresario rico e que foi moi ben, que pode pagarse unhas boas campañas electorais e que manda sobre un grupo porque podía haber 100.000 ou casi 200.000 afiliados ao Centro Galego, entre parentes e descendentes. A cota era moi baixiña porque eran moitos e entón era prestixioso na Argentina ser presidente do Centro Galego. Digamos que aí os ricos querían, esa élite quería alcanzar o poder de ser o director do Centro Galego, con eleccións, mesmo a veces se axudaban a xentes de fora. E a súa vez había outra parte que era esas pequenas entidades que vos dixen, que se agrupan entre sí e crean o que se chama a Federación de Sociedades Galegas, unha federación que se vai preocupar máis ben polo mundo agrario e polo mundo cultural. Esa federación xurde en 1921. En 1921, Avelino creo que xa volve para Argentina en 1920, probablemente Avelino debeu conocer ese ambiente que é donde as distintas entidades que non queren formar parte do Centro Galego, que forman parte do Centro Galego, e algunhas forman parte do Centro Español, deciden agruparse nunha federación. E esa federación deciden facer actos en común. Nesa federación deciden que fagan un periódico que se vai chamar Galicia, o Centro Galego ten un periódico que se chama Galicia, e a federación vai ter outro periódico que se chama Galicia, que vai dirixir Eduardo Blanco Amor. Un periódico redactado en castelán. Avelino vai ser colaborador dese periódico de Galicia da Federación. E ao mesmo tempo vanse preocupar por apoiar o republicanismo, van intentar apoiar en Galicia a rexeneración democrática dos concellos. Lembrade que nestas alturas, en Galicia ou en España, o voto era censitario. Votaban solo os homes que tiñan máis de 21 anos. Eran os que podían votar, de tal maneira que cando había seleccións na restauración eran todas manipuladas. Podían poñer o resultado que quixeran, que o partido de turno sempre ganaba. Como se ganaba as eleccións? Pois que o rei falaba co partido conservador ou co partido liberal, escollía quen quería, decíalle que convocara as eleccións e el facía o teatro de que convocaba as eleccións e o resultado era sempre o do partido ganador. Sempre ganaba. Non sei para que facían eleccións, non as necesitaban. Pero había esa farsa. De feito, había algún concello que para aforrar eleccións acordaron un artigo que se chama o artigo 29,
que era, cando se presenta unha persona sola nun concello, unha candidatura sola, que é a do liberal ou a do conservador, que eran os dous que se podían presentar, porque os republicanos non lles deixaban presentar, e aos partidos nacionalistas tampouco, pois o que facían era, se xa hai unha candidatura, xa non pode haber candidato, xa é candidato ese sin celebrar eleccións, que é onde sale a famosa expresión polo carallo 29, é dicir, cando alguén saía, polo artigo 29 saía polo carallo 29, é dicir, era obligatorio porque saía escollido. Entonces, esa Galicia que non é democrática, que é agraria, que quere a rexeneración nos concellos, que quere a democracia, que quere a participación da muller, que quere ser republicana, que quere defender unha lingua e a cultura galega, eles van a apoiar desde alá con esa Federación de Sociedades Agrarias e Culturais da Argentina. Pero ali hai un pequeno problema. E o problema é que, como está en Argentina, a maioría dos intelectuales da Federación son socialistas. E como son socialistas, son moi utópicos e creen que o importante é o agrarismo, que o importante é o socialismo, que tiña moita puxancia na Argentina, e que é moi importante o castelán. Que xa que van os galegos emigrar para a Argentina, para que van a aprender o galego, para que imos defender a cultura galega, entón a Federación de Sociedades non aposta polo galego. Pero entre os emigrantes que hai ali, hai un rapaciño moi guapo, moi aposto e moi galante, e ao mesmo tempo outro que non era tan guapo e máis desaposto, que se chamaba Suárez Picallo. Os dous entran na Federación e intentan decirlle á Federación que hai unha lingua e unha cultura e que hai que defender. En todo caso, Eduardo Blanco Amor relacionábase con Vicente Risco, porque fora alumno del, e como había aquí as Irmandades da Fala, que se crearan xa no ano 16, e inda que se gallaran no ano 22, el dille nunha carta que intente crear alá un ambiente cultural e que defenda a lingua e a cultura galega. E Eduardo vai se aplicar, e vai intentar ganar as eleccións no centro galego, na Federación. E gañas un tempo e consigue galeguizar un pouco aquilo, pero cústalle, porque pasado certo tempo van a esgallar a Federación e non se vai reunir, non se vai a unir hasta 1936. Entón, por un lado, temos unhas institucións que teñen poder e lingua que non apostan moito pola lingua galega, como é o Centro Galego, ten prestixio, pero non vai a pesar de que os seus estatutos mandalle gastar diñeiro en actividade cultural, non o fan, e despois hai a Federación que prefere defender o castelán e o mundo socialista e republicano, que tampouco fai, e hai esas pequenas entidades que vos dixen antes, que son as que van ir axudando, mandando diñeiro para crear esas escolas e que van ser as defensoras da lingua e da cultura galega. Entón, eu o que máis controlo dese ambiente é a relación e a figura de Castelao. A figura de Castelao, como vos ben sabedes, que nace en Rianxo, é un rapaciño de Rianxo, fillo dun home que era mariñeiro, que traballaba no mundo do mar, e o seu avó, o seu pai, pois, o seu avó tiña unha carpintería no concello, ainda que chegou a ser alcalde de Rianxo. El de pequeniño xa, o pai ao pouco de nacer, cando el ten 6 anos, el colle un barco e marcha para a emigración. Non ve a seu pai, Castelao non ve a seu pai, hasta que ten 10 anos. Cando Castelao vai con súa nai, que leva 10 anos sin ver o seu marido, para ir a Pampa, un lugar que se chamaba La Cruz Colorada, un sitio xa casi na fronteira, para velo, o pai espera no porto, en vez de darlle o abrazo o pai ao fillo, dalle o fillo ao pai, porque era moito máis alto e o pai era pequeniño, entón o que lle daba o abrazo a él. É dicir, Castelao nunca estuvo no colo de seu pai. E vai para a Pampa. É un exemplo máis desas poucas persoas que en vez de ir á cidade, en vez de quedarse no Gran Bos Aires, quédase no mundo da Pampa, porque ali había ranchos, había terras, e tiña unha especie de mesón de campaña onde vendía produtos, onde pasaban as carrozas, porque había moitos rabaños de ovellas, hai unha gran riqueza no mundo da ovella, hai un porto no sur que é Bahía Branca, entón van facendo cartos e o pai fai cartos alá hasta que volve en 1900. Entón Castelao ven para aquí, fai como todos eses fillos da emigración, pode darlle unha formación, pode estudiar en Santiago a carreira de acabar o instituto, pode facer médico e faise médico en Santiago de Compostela.
Despois non exerce porque ten un problema de unha infección, unha tuberculose, e ao non poder exercer, pois ten que facerse funcionario e cando acaba en 1916 en Pontevedra. E Castelao, que milita nas Irmandades da Fala, é consciente da importancia da emigración, é consciente desas persoas que axudan a Galicia desde alá. E, además, el viviu de pequeniño esa infancia na Pampa. Están uns anos ali que ten un relato en Retrincos, onde fala do inglés, onde nos fala desa etapa tan solitaria. Ademais, ele era un home que lle gustaba estar só, marchar para os cemiterios, era un home que vivía mal xestor, porque o pai unha vez puxo ali a atendelo ao almacén na Pampa, entón chegaba a xente e pedíalle unha cousa e dicía, toma, non me apagues. Viña outro, pedíalle outra cousa e non xa cobro. Entonces o pai enterouse por alguén de que regalaba todo o que tiña no almacén sin cobrar nada e castigou, non mandou uno fora. Entón foi cando Castelao anduvo unha etapa de gaucho e aprendeu a tocar a guitarra. Entón esa é a etapa solitaria del que non ten moito, como comerciante era desastroso, ou polo menos era moi xeneroso con esa xente. Entón ese Castelao conoce esa emigración e, como ben sabedes, esa influencia desa América que manda eses cartos, influencia desa América que manda esas ideas, as Irmandades da Fala vai intentar dignificar a lingua e a cultura galega e a gran empresa cultural galega. Antes a cultura galega era figuras illadas, xeniais, pero illadas. É dicir, unha Rosalía de Castro é espectacular. É dicir, un Curros, un Pondal, un Leiras Pulpeiro, por falar outro gran xenio que está aí cerca de Mondoñedo, pero actúan como grandes estrelas que se encenden e apagaban e viña outra. O gran mérito das Irmandades da Fala é que son pequenas luceciñas que se van xuntando e vai nacendo a idea colectiva de traballar en equipo. Ese é o gran mérito que vai acabar no Partido Galeguista. Fan a veces máis xente pequena e mediocre, en todo caso, sumando que a veces tendo unha grande figura. Entonces, o éxito das Irmandades é que son conscientes de que hai que defender, de que hai que ser coherentes no uso da lingua, que é o que van facer eles, por eso se chaman Irmandades da Fala, e van facer unha serie de pasos para dignificar esa cultura, pero sempre en contacto co mundo da lá. Entón, o único que lle faltaba a ese mundo cultural era tomar o poder. Hai que tomar o poder. Non se vale facer unha actividade cultural, porque a actividade cultural, se ti non tes diñeiro ou non tes mecanismos, se non tes institucións propias, institucións para poder defender unha cultura, nunca podrás facer. Entón, o importante era que o galeguismo conquistase esas institucións. Dentro das Irmandades da Fala había dous mundos. O mundo dos poetas, por usar unha palabra, que son os que sempre pensan nas letras e na música, ou en todo caso, no mundo máis ideal, e sempre hai os prácticos que din, primeiro hai que botar contas e depois temos que facer política, porque o importante é que dominemos ese mundo cultural. Entón, Risco, para min equivocadamente, era consciente de primeiro vamos a educar a xente e depois tomamos o poder. E hai unha figura extraordinaria que se chama Peñanovo. Peñanovo, igual que Bóveda, é un gran xenio, casi esquecido, que é consciente que non, hai que entrar nas institucións e, inda que Risco diga que non, eu voume presentar. Ele presenta esas eleccións e sale deputado polo Concello da Coruña. E é o primeiro que pon a bandeira galega nun concello. Peña Novo. É o primeiro que no concello emprego galego e consigue esa batalla. É dicir, o éxito que abre Peña Novo frente a Risco e frente a Otero Pedrallo moi valiosos noutros campos é que é consciente de que hai que tomar as institucións e coas institucións podemos transformar Galicia, porque é unha panca que precisamos, é unha ferramenta para poder avanzar. O outro pode ser complementario e pode axudar. Entón, Peñanovo, por falar de un ilustre chairego, é un home que é moi intuitivo, moi acertado, moi ben preparado, sabía de economía, era abogado, e marca esa liña que é a que ten que facer. Pero normalmente, cando chega o ano 22, que vos falei antes, hai unha escisión entre as dúas corrientes, entre as Irmandades da Fala da Coruña e a Irmandades da Fala do Ourense, que se esgallan porque son conscientes de que son dúas filosofías diferentes e vamos estar separados, o cal foi un error durante un tempo. Entón, Castelao apoia a Risco, non apoia as Irmandades da Fala, da Coruña, e apoia a Risco. Entón, son conscientes de que están dando un paso equivocado. E no ano 1923 hai un feito importante que é que por primeira vez os que teñen as nacións que conforman España, neste caso Cataluña, Euskadi e Galicia,
son conscientes de que teñen que defender unha lingua e unha cultura e que teñen moi poucas defensas contra un castelán que ten toda a administración, que ten todo o poder, que ten toda a seducción e que están facendo que perdan a lingua e a cultura. É dicir, era David contra Goliat, é unha loita moi desequilibrada. Non por primeira vez acordan xuntarse para preparar unha estrategia conxunta en 1923. E fan o que se chama Galeuzca, que é unha suma das palabras de Galicia, Euskadi e Cataluña. E van a Cataluña no ano 23. E no ano 23 póñense xa de acordos, van uns representantes das Irmandades da Fala da Coruña, van parte dos vascos, que tamén estaban separados entre o Partido Nacionalista Vasco e a Unión Vasca, e xúntanse ali. Pero un home, un militar, que non era consciente de como estaba o goberno en España, dá un golpe de Estado militar, que é Primo de Rivera, cando precisamente está no goberno tamén Portela Valladares. Entón, non consiguen callar esa alianza que se chama Galeuzca, e ven a dictadura de Primo de Rivera, que intenta mellorar facer unha administración moito máis mellor, máis democrática, e quéntalles a cabeza a uns cuantos galeguistas, entre eles a Risco e a Otero Pedrallo, que van ser deputados, porque lle promete a mancomunidade, que nunca lle van a dar, porque os cataláns xa tiñan unha asociación entre as distintas diputacións para poder defender os intereses de Cataluña, pero non lle dan. Son diputados, Losada Diéguez e outros dos diputados, e non o consiguen. Entón, o galeguismo, nese 7 anos que van do 1923 a 1930, vai defender a actividade cultural, porque non lle deixan desenvolver a actividade política. Antes xa non querían, despois, aunque quixeran, xa non podían. Entón, digamos que son censurados os periódicos, esas publicacións que veñen da América, como Galicia, non deixaban entrar polo porto, había ditadura e había censura, Castelao fai eses dibuxiños para un periódico que se chamaba Galicia, de Vigo, e algúns, como era moi habilidoso xogando cos títulos e cos nomes, conseguía esquivar a censura, pero a veces non. Entón, digamos que desenvolvese unha gran actividade cultural. Van crecendo os números que se publican en galego, de publicacións, vai habendo máis representacións de teatro e vai xa fortalecendo a cultura galega, pero non a política. Entón, cando chega a 1931, empezanse a mover a través dunha serie de pactos, o pacto de Lestrobe, o máis famoso, donde os republicanos empezan a dicir a dictadura non resolveu nada, o rei é unha desgraza porque está implicado cos militares, hai corrupción en Marrocos. Marrocos era unha colonia onde había unhas minas de ferro que querían ser usadas por un home moi rico que se chamaba Marqués de Comellas e só traballaban ali para poder manter aquelas minas, e o que facían eran atrocidades cos musulmáns, cos marroquís e cos beréberes. Toda esa xente moi maltratada. E entón hai unha serie de militares que fan auténticas salvaxadas. Ali é onde se entrenan os principales militares, aí é onde está Francisco Franco e outros militares que van a aprender como crear terror nas persoas, e onde van cometer probablemente das páxinas máis inxustas da historia de España. Pois ben, como son conscientes de que o rei é culpable de todas esas desgrazas, o que van facer é preparar unha alternativa para se pode vir a República. Entón, aí hai dúas estrategias. Unha estrategia por parte dun personaxe da Coruña que é bastante rico, que se chama Santiago Casares Quiroga, que ten bastante diñeiro, que é republicano, que é laico, e ao seu arredor hai unha serie de personaxes como Ramón Villar Ponte, Antón Villar Ponte, Peña Novo, que van a intentar apoiar esa orga, que se chama Organización Republicana Galega Autónoma. E, por outro lado, hai as Irmandades da Fala, que non se queren integrar na orga, que van defender outra candidatura para que haxa, cando convoquen eleccións. Entón, cando convocan eleccións, así abreviando, que en abril de 1931, as eleccións que convoca o goberno son municipais. O 14 de abril convocan eleccións municipais. Por que convocan eleccións municipais? Porque así ian gañar, di. Convocando as municipais, no mundo rural, onde temos os caciques, onde temos os secretarios do Concello, onde dominamos as diputacións, onde dominamos todos, volvemos a triunfar e volve a monarquía a establecer un novo
goberno. Deixamos a etapa da ditadura e volvemos atrás. Pero resulta que cidades que evolucionaron moito, como é Madrid, Barcelona, Bilbao, Sevilla, ali era máis difícil pegar o cambiazo nos votos, manipular os votos. Entón, a República gaña nas cidades e perde en todos os povos. En todos os povos manipularon aqueles resultados e o resultado é que temos xa a República. Entón, a República é parida polas cidades, por esa burguesía que é a que trae. Entón, Castelao vai ser escollido como candidato desa agrupación galeguista que formaba das Irmandades da Fala, que neste caso é o Grupo Nacionalista de Pontevedra, e como tiña moita fama neses periódicos que vos dixen antes, o Galicia, onde facía eses famosos dibuxiños que a xente recortaba, que coleccionaba e que valoraba, pois era unha figura que tiña un capital simbólico moi importante. Desde o ano 14 era coñecido como o noso xenial artista. Entón, ese noso xenial artista tiña ese capital e cando se presentaron as eleccións foi escollido como foi escollido Otero Pedrallo, que xa se moveu moito mellor na zona co agrarismo na zona de Ourense, e temos a un Castelao deputado. Entón, a obsesión de Castelao e deses grupos galeguistas, que despois vai crear o Partido Galeguista xa en decembro do 31, é buscar iso que vos dixen antes, esa ferramenta que poda axudar, esa institución que poda axudar a transformar Galicia. Eles crían que era o Estatuto de Autonomía, que era o que lle outorgaba con un grado de dificultade moi grande a República. Cataluña xa lle deran tan pronto triunfou a República, xa lle concederon unha especie de preautonomía, restaurando eso que se chama a Generalitat. E entón, eles van pelexar con esa ferramenta. Esa ferramenta, eles non teñen suficiente poder, son conscientes de que o partido mayoritario en Galicia é a Orga, ten case todos os deputados, sobre todo na zona da Coruña, que é importante, e el cree que influindo, dado a súa capacidade intelectual do Partido Galeguista, que era unha capacidade de élites, de xente de grande valía, podrían incidir na figura de un ministro, como era Santiago Casares Quiroga, que podía axudarlles a conseguir ese estatuto de autonomía que era o que les desexaban. Fan os estatutos, intentan aprobalo, pero Santiago Casares Quiroga, polo motivo que sexa, ou por desentenderse, ou por ter outras obrigas, porque a República ten moitos problemas, ten moitos incendios que ten que apagar, pois non lle é outorgado o estatuto a Galicia. Entón, o que van intentar é aprobar o estatuto xa despasado xa o bienio negro en que xa é imposible sacar un estatuto adiante, sacalo no ano 36, e no ano 36 o que van facer é pactar con a Izquierda Republicana, con outras figuras da esquerda que lles axuden a sacar o estatuto. Esa é a gran estrategia de Castelao, de involucrarse, de implicarse, de ser unha persona de gran valor, de decir, é certo que estas persoas políticamente deixan a veces moito que desexar, pero eu quero conseguir un obxectivo e teño que sacalo adiante. Entón, el con Bóveda, que sempre actuaba con un tándem, conducen o Partido Galeguista para que sexa aprobado o Estatuto de Autonomía. Con tan mala sorte que, cando se presentan os resultados dese estatuto que foi votado por maioría o 28 de xuño, pois xa estaban preparado o golpe de Estado e estaba todo en marcha, entrega o 15 nas Cortes ou o 16 e xa era todo inevitable. Entón, esa é a sorte de que Castelao estea en Madrid porque foi entregar os resultados do Estatuto, foi acompañado coa súa muller porque tiña grandes problemas de vista, ia ser unha festa, pero aquilo non se convertiu nunha festa, e como moitos que xa estaban ali, como Emilio González López, como Suárez Picallo, quedaron ali e xa pon a súa arte ao servicio da República. El vai ser a voz dos galegos a través deses dibuixos que coñecedes, que son os álbums de guerra, e vai darlle rostro e imaxe internacional a esa injustiza que se estaba cumprindo. Pero o obxectivo del... Entón, el consigue, o que vai facer é poñerse ao servicio da República e pedir a cambio que se aprobe ese Estatuto de Autonomía que estaba pendente. Entón, o esforzo de Castelao vai ser axudar a República, por eso el vai facer unha campaña primeiro a Nova York e aos estados todos do leste para recaudar diñeiro para axudar a República. Vai ir a Habana e vai percorrer Cuba
para recadar ese dinheiro para axudar a República. E ao mesmo tempo, el pensaba acabar en Bos Aires, que era donde el tiña a masa maior de galegos, donde el creía que podía ser máis útil xuntando a todos os galegos para poder conquistar esa parte desa Galicia que fora injustamente derrotada. Entón, el quere ir para lá e non consigue, cando xa acaba a guerra, non consigue que lle den o permiso, negocia para ir a México, pero tampouco, xestiona con Venezuela, pero tampouco, pero ao final, gracias ao poder do centro galego e de algunhas persoas, algúns médicos do centro galego que trataban co presidente da Argentina, consiguen que lle dean permiso a ese antigo residente, que é ese antigo emigrante, para que poda volver no ano 40. Entón, no ano 40, el vai para a Argentina a cambio de que non desenvolva moita actividade cultural. Hai que recoñecer que o goberno da Argentina non era proclive aos republicanos, o goberno de Xusto era inxusto, nunca mellor dito, porque non lle interesaba que viñeran eses republicanos, esa intelectualidade para o seu país. Así como México foi moi receptivo, pois non conseguiu o goberno ter simpatía cara eles. Sin embargo, o pobo argentino e esas entidades que vos dixen antes, a Federación, vai axudar a moita xente a reconocelos como parentes, a buscarlle papeleos para que veñan, e van traendo moitos galegos. Entón, moitos galegos, despois de México, é da cidade onde máis galegos vai haber, a pesar de que o goberno non os quería, digamos que a cidadanía galega que vive ali vailles dar ese respaldo para que podan acabar ali. En ese ambiente no que se encontraría Castelao con Avelino cando chegou ali, esa figura tamén de altura, e Castelao vai intentar varias cousas, que se intente aprobar o Estatuto de Autonomía nas distintas cortes que se van celebrar, que vai ser no ano nas cortes do 45 en México, vai intentar unir os galegos, vai usar esas antiguas federación de sociedades e eses centros, primeiro vanos agrupar, é dicir, vou xuntar todos os que son da zona de Ourense, vou crear o centro Ourensá. Despois vou xuntar a todos os que son da zona de Pontevedra e fago o centro Pontevedrés. Despois vou agrupar os do centro lugués e os da Coruña. Despois, cando tiña 3, 4 grandes centros, integramos nunha figura grande e representativa que sería ese novo centro galego, que non sería ese centro, ese hospital que hai. Entón, ele consigue botar adiante o centro de Ourensá, que é onde se sinte máis cómodo, onde investiga, onde traballa, onde presenta o seu Sempre en Galicia no ano 44, onde fai o cadro que está na exposición ahora do Gallás da derradeira edición do Mestre, e na figura de Avelino estaría vinculado ao mundo lugués. Hai un periódico que se chama Lugo, que é ese periódico onde Avelino colabora e onde Castelao lle entrega colaboracións a Avelino para que faga, para que ellas publique. Entón, hai unha relación de Castelao con Avelino en ese momento. En ese momento non hai actividade cultural onde Castelao presente un libro ou faga unha actividade onde non este Avelino Díaz. Avelino Díaz, ademais, ten o mérito de que hai figuras que se forman en Galicia, pero hai algúns poetas que foron xerados na emigración. Prieto Marcos ou Zapata García son homes que crearon e que se formaron en América. Eduardo Blancamor vai publicar as súas novelas e os seus obras en galego. É dicir, esa Galicia transatlántica, en esa coiné de linguas que se formaron ali, tamén formou xente. É dicir, non só había xente daqui que mandaba artigos para publicar alá, sino que houve xente que, dado o ambiente tan intenso e tan fértil, foron capaces de formarse ali. E ese é outro dos méritos de Avelino, é dicir, é un home que con pouca formación que tivo aquí, sin embargo, co ambiente que tuvo ali, igual que Eduardo Blancamor, ou que Prieto Marcos, ou que Zapata, vai facendo eses libros que se van facendo. Se a iso ora lle sumades que durante a dictadura a actividade cultural solo era folclórica, solo era a actividade musical dos grupos de coros e de danzas, e o gaiteiro de Lugo, e algúns refráns que se podían usar na prensa, pois, digamos que a actividade cultural só se podía desenvolver ali. Entón, quitando o libro do 44 que fai Castelao, de Sempre en Galicia, dese magnífico ensaio, no ano 47 vai ser Avelino o que quite un poemario que vai ser dos primeiros poemarios despois da posguerra, porque uns días despois vai ser Cómaros Verdes, de Aquilino, que é outro veciño que temos aí ao lado, é dicir, é cando empeza a sair poesía de calidade. Entonces, Avelino é un rescatador dese facho que quedou interrompido, que el volve a ascender en América e que non se volveu a apagar, e creo que continúa agora con outros poetas e outros artistas como Xesús e outros que han de vir. Moitas gracias.
Unha das cousas máis sorprendentes de Avelino é, que tamén me chamou a atención e non o dixen, o digo agora, aproveitaré, a parte do trato que tivo con Castelao e de ter a mesma altura que ele un pouco máis, Castelao foi moi celebrado desde o ano 12 como o noso xenial artista e houve moitos autores que de unha maneira ou outra sempre lle dedicaron poemas. Foron recollidos por un libro de Xesús Alonso Montero, que é Coroa Poética a Castelao, pero curiosamente o home que máis poemas lle dedicou a Castelao é Avelino. Non sei a fascinación, de feito, cando Beni iba a participar nun congreso que me chamou a ver se podía facer un relatorio para ese congreso, a ver se tiña máis datos da relación de Castelao con Avelino, que eu non pude sacar, e a verdade é que os libros que tedes son magníficos, pero é sorprendente que é o autor que máis poemas lle dedica a Castelao. Unha cousa, non sei, esa fascinación. Hai nos que lle teñen moitos, pero o campeón desa devoción é Avelino. Outro mérito máis para Meira. Sí, sí. Había un círculo moi íntimo, no que estaba él, no que estaba Prada. É que unha das ventaxas de vivir na distancia, ou no futuro xa vai ser un problema, é que cando vives na distancia deixas cartas, se se conservan, desas relacións. Entón, o problema é que ao mellor había unha relación moito máis íntima de Avelino con Castelao, pero como eran veciños e se vían, xa falaban, pois algunha vez Castelao colla o teléfono, que tiña un teléfono, e falaría con ele, comentarían cousas e falaría. Entón, a menos dos rastros que temos nos periódicos de que asistiron tales persoas ou participaron tanta xente, hai moita cousa desa oralidade que se nos vai escapar, que non é o mismo cando unha persona está na distancia, que se conservamos as cartas das dúas bandas, eses epistolarios que, afortunadamente, na cultura galega van sendo máis públicos, pois nos permiten encaixar moitos máis datos, pero a veces, cando hai unhas persoas cerca, pois que se van a escribir. Entón, probablemente se nos escapen eses datos desa relación. Porque non se coñece ningún tipo de correspondencia. Non. De que sea escasa, non hai ningún tipo. Non. De feito, as poucas cartas que hai de Castelao en Argentina son institucionais, porque lle manda unha carta ao Centro Galego felicitando a Eduardo Blanco Amor porque actuou moi ben o Día de Galicia, ou porque lle di ao Centro Galego que non pode ir, que se encontra enfermo, ou por, digamos, esas cartas oficiais, institucionais, que era normal, ou que o nomeaban, por exemplo, o fillo adoptivo de Pontevedra ou o Centro Betanzos, entón el contestaba moitas grazas, entón a esas relacións. Pero non hai relación con el, non hai cartas con el a Prada, únicamente cando Prada viaxa, pero con Prada, con Abraira, con ese grupo, con Puente, non hai. Cando el é ministro na República no ano 46, escribe algunhas persoas cartas determinadas, non? Pero nesa relación non é, entón é unha parte que se nos escapan e para isto están os novelistas. Pregunto vos eu, Sí? Bueno, se non hai máis preguntas. Pois nada. Bueno, eu fui un chamado, máis que nada, para ler poemas aquí, e cando se me preguntou, cando se me pediu que tamén lera algún poema de Avelino, estive mirando a ver que era o máis pertinente, e pareceume que este, que vou ler agora, chamado Emigrantes, era o que era máis acaído para a situación, quizás, non? Entón, vou comezar por un poema de Avelino, e logo tamén vou ler algún propio. A ver se non se me desarma aquí o micrófono. Sí, seguro. Vale. Bueno, ao parecer o protocolo non era así que vamos a despedir ao noso participante, a Miguel Anxo, e Rita vai seguir o acto, e logo volvemos outra vez.
Despois de escoitar a esclarecedora disertación de don Miguel Anxo Seixas, María Xosé Fernández e Xesús Castro deleitaránnos cun pequeno recital poético, no que incluirán un poema propio e outro de Avelino. María Xosé é unha mirandensa da Ponte Nova, enxeñeira forestal de profesión que comparte con Xesús a súa paixón pola poesía. Ela di que fai uso da poesía como dos espellos, xa que ambos lle permiten reflectir a realidade na que habita e a que habita. Participa activamente no colectivo poético A Porta Verde do Sétimo Andar. Moitos dos seus poemas están publicados en obras colectivas, tales como Alén do silencio, Aldeas sen voz, Mondoñedo e poesía e un longo, etc. Vou repetir o que xa dixen antes, que xa, ahora que foi a formalidade ben feita, ahora podemos proceder xa a continuación. Como decía, pediusenos que leramos poemas de Avelino tanto como nosos, e o poema de Avelino que me pareceu máis pertinente ler na ocasión este que escollín, que se chama Emigrantes, e que di así: Íbanse como somas polo camiño adiante, cos embrullos ao lombo, como somas que fuxen de si mesmas, arrastre, lixadas pola mente, deixando somas orfas nos seus vales. Íbanse, pesarosos e doídos, a cata de vieiros novos, en percurra de novas terras donde afincar os soños e os debezos. Iban en busca de cabana e chaila, donde pousar e sementar garelos de millo novo, teimando rexurdir coas frontes enxoiadas de farmantes suores, sen angurias e libertos do peso abafante das vidas castigadas por Deus e polos homes sen piedade. Iban a percura de horizontes e de xanelas novas, para poder ollar o ceo non sempre debruzados en rima dos carolos. Iban a percura da liberdade, da xustiza e o pan dondo que non tiveran na súa herdade dende o fondal dos séculos choídos. Íbanse pobres, tamén sin decatarse que quizabes somente estoparían as campas arrentes dos camiños, sin lousas, sin bitafes e sin nomes. A morte sin ter quen os chorase o derradeiro sono, o total acougo, o infindo silenzo. Sí, todo o derradeiro, lonxe, e o primeiro consolo, con non ser. E pensando no que decía Miguel Anxo e tamén Avelino de todo o correspondente á emigración, que digo cavilando si teño tamén algo que decir respecto a ese tema. E así como durante todo o século pasado a emigración foi sobre todo xeográfica, que era o que decíamos da Galicia transatlántica e de alén mar, penso que actualmente sí que sigue habendo emigración e sí que hai esas fugas de cerebros ou como se lle quere chamar agora, en vez de chamar emigrantes chamase expatriados, pero é o mismo conto de sempre en realidad. Pero sí que cambiou o modo de emigrar de alguna forma e chama moito a atención que o que antes era un éxodo xeográfico ahora pode ser un éxodo rural. Entonces sí que hai outros modos de redistribuir a población e de despoblación que me parecen tamén moi sintomáticos dos tempos de agora e do aquí, de Galicia. E falando un pouco deso, está o poema que vou ler, que se chama Baltar, unha da madrugada a agosto, e de que falo como cada vez somos menos os que quedan nos... Bueno, somos ou son, porque eu tamén xa non son propiamente... Sí que son de aquí, pero tamén estudiase fora, vais a estudiar fora, traballase fora, entonces... Non sei se xa tamén este nós, que digo no poema tamén me corresponde a mí, ou só a xente que sí que mantén o rural e que sí que mantén os pequenos núcleos de población e que permanece e que loita para que todos estos lugares que non son as grandes cidades pervivan e que é o importante, non? Entón, Baltar, unha da madrugada a agosto. Aquí quedamos poucos. Ensináronnos a pasar as horas facendo pouco ruído e así nos afixemos. Logo de nos ir deitar, se poñemos atención, podemos escoitar a noite raboñándose polas silveiras. E todos, cada un no seu cuarto, pensamos nas palabras que nos quedan. Podemos escoitar as pantallas de néboa crevar esforzadas contra os tellados, escoitar unha abundancia de hedras cifrando a superficie dunha despedida, escoitar tamén as peras madurando na árbore detrás da casa, expresións comezadas a aprender polo verán entusiasmado ou cancións que acaban de prender. Detrás de todo iso hai un eco que nunca acaba e que nunca acabamos de coñecer e que di nos.
Nós non somos moitos e buscamos unha palabra que non marche. Escoitamos atentos. Calamos como que encamiñe sonámbulo a desaparición dun lugar. Preguntan algo as agullas dos piñeiros ao bailar longamente cara aos vértices do pasado, e é unha maneira de medrar deshabitada. A noite trae palabras negras, como andoreñas felices nunha cova, como os neumáticos poderosos dun trator. Escoitamos a lingua negra da noite. Será que estivo comendo amoras? E agora dou paso á compañeira. Boa tarde. Eu vou a comezar cun poema de Avelino, incluído no seu libro Pallaregas, que reflicte moi ben a miseria e o desamparo que sufrían moitos nenos naquela Galicia labrega na que el mesmo se criou. E di así, Neniño labrego se titula. Pola pucha esquecida de cubrir teu cabelo, pola mansa tristura que nos teus ollos hai, pola santa pobreza do teu calzón rabelo e a resgada chaqueta que xa foi de teu pai, por alán que non deron as mansiñas roxelas ou se a deron, tua nai non chegou a cardar para facerche calcetas que poñer nas canelas contra os feroces azoutes da xeada e o ar, porque soi un rumor de inocencia te arrola, porque xa non te acolles o amor dun regazo, pola túa ignoranza dos camiños da escola, polos calos que fixo na túa mau o angazo, por esa soidade que se amosa no fondo das túas olladas e na tona da face, polo pan moreniño que non comes dabondo e receso de cote non dondeza lle nace, polo teu corazón que tremente e dorido con infindo de goro che latexa no peito, porque sendo meniño xa te ves aflixido cando tiñas que ser as ledicias afeito, polos zocos pesantes que che firen os pés, pola murcha nenez e esa dor que refrexas, polos fondos de goiros de agarimos que tes, Anxeliño labrego, benzoado ti sexas. A miseria que reflicte Avelino no poema que acabo de ler e que fixo que moitos galegos tivesen que marchar en busca dunha vida mellor é a mesma miseria que segue obrigando a moitos millóns de homes e mulleres e nenos a marchar dos seus fogares e botarse ao mar. Este poema, que escribín fai uns anos, pero sigue estando de plena actualidade, vai na memoria dos moitos nenos que estamos deixando morrer e afogar no Mediterráneo. É o arrolo de Lampedusa. Durme, durme, meu neno, axouxeres de soños no ventre da noite, durme, que non hai para ti un nome na túa terra seca, na túa terra cansa, durme, metralla e cinza, onde xa non se escoita o canto das dunas, durme, e non fagas caso do sal nos meus beizos, é mar que non vaguas, é mar o teu berce, durme, e no alén os oboes da terra prometida, durme, durme. David interpreta ao clarinete Sonatina, segundo movemento, de Paul Harris.
continuación, o polifacético cheirego Xulo Xiz, xornalista, escritor, guionista, produtor, en resumo, un grande da cultura galega, pero sobre todo un bo e xeneroso, un galego de ben, que sempre está disposto a acudir ali a onde se lle reclama. Con esa voz potente e radiofónica que o caracteriza, presenta o profesor e académico don Ramón Villares Paz. Verdadeiramente é un placer estar aquí convosco hoxe. E eu, antes de subir, estaba pensando a ledicia que tería, que ten, porque está seguro que a xente vive despois de vivir, a ledicia que ten neste momento Avelino Díaz para pensar que tantos anos despois do seu pasamento, tantos anos despois dunha vida difícil, lémbranse del, e lémbranse del precisamente no sitio máis difícil de que se lembren de na súa terra de Meira e os cheiregos. E chamábanme a atención dúas cuestións tamén. Por unha parte, ver un letreiro que pon Don David Rodríguez, e é precioso que a un rapaz de 12, 13 anos lle chamen Don David Rodríguez porque coa súa práctica musical acadou esa dignidade de don que sempre se pensou que era para as persoas grandes, pero claro, non só grandes de tamaño nin de anos, senón de grandes por dentro. E, en fin, e o idioma que aquí se escoita, e que dá gusto escoitar este idioma chairego que nos envolve, no que medramos, o que mamamos, e que, a fin de contas, non é máis, como decía Paco Martín, cando creou ese idioma, que decía que era o galego que falamos na Terra Chá, un especial idioma que falamos na Terra Chá. Pero eu casi diría que Ramón Villares subirá para aquí ao lado, xa telo ao lado para decirlle 4 cousas, son nada máis unha mínima presentación, pero telo ao lado xa. El sí que é un dos grandes da nosa terra. Dime, Ramón, todo ben? E digo, todo ben e aquí millor, porque dá gusto estar nun sitio así. E lembro que conocín a David, e volvo a David, fai pois un par de meses en Lugo, cando na presentación do libro de Otero Canto, aí presente, na presentación do seu último libro de poemas, resulta que David fixo os contrapuntos musicais dun xeito delicioso que acredita que na nosa terra hai valores musicais que se teñen en conta porque hai centros axeitados para formarse así. E de Avelino Díaz eu supoño que foi das primeiras cousas que soupen en Meira, cando aí alrededor de medio século andaba con os amigos proxectando facer unha serie de libros que se titularan xenéricamente Crónicas dun país descoñecido, para contar cousas de Galicia dun xeito diferente, como se fora alguén de fora que contar esas cuestións. Un dos títulos iba a ser Onde nace o río Miño, e para decir que claro que non nace en Fomiñá, e entonces presentaronme o poema de Avelino Díaz que di máis ou menos quen dixo claro o río Miño que naces en Fomiñá, si xa por Monte Redondo tu pasas feito un rapaz. En fin, ese Avelino Díaz grande entre os grandes que hoxe de novo revive gracias a vos, porque Avelino Díaz, se non fora Meira e os meiregos, hoxe sería só unha lembranza. Afortunadamente, hoxe é vida. E tócame presentar a un veciño e a un amigo que se chama Ramón Villares Paz e que é un grande da nosa cultura, da nosa literatura, da nosa vida, en definitiva. É vilalbés do ano 1951. Xa sei que non naceu no termo municipal de Vilalba, en concreto en Vilalba, pero que os cheiregos, os vilalbeses e os cheiregos ten unha especie de ánimo expansivo. E entón, claro, é que resulta que Xermade, onde el naceu, está ali ao lado e a parroquia está lindando con Vilalba. E somos, considerámoslo vilalbés, precisamente porque se parece a nós, porque os vilalbeses séntanos ben
consideralo Vilalbés, e el exerce. Non en vano, el foi pregoeiro das festas de Vilalba e do certamen literario, que está reservado prácticamente aos vilalbeses, polo tanto, así é membro do certamen literario do Concello de Vilalba, e, en fin, houve un tempo, e isto entre a broma e as veras, que os vilalbeses decíamos que tiñamos controlada Galicia prácticamente porque controlábamos a Plaza do Obradoiro Santiago de Compostela. Na catedral gobernábamos o señor Rouco Vilalbés, que, bueno, pois tiña un dos lados da Plaza do Obradoiro. En frente estaba a Xunta de Galicia que gobernaba Manuel Fraga Vilalbés. Á esquerda, mirando desde a catedral, estaba o reitorado da Universidade de Santiago de Compostela, na que gobernaba Villares Vilalbés. Só nos faltaba o da dereita, que era o parador. Bueno, daquela non completamos a plaza, completámola pouco despois, porque resulta que, ainda que non sea xenuinamente Vilalbés, o director do Estado dos Reis Católicos estuvera antes no parador de Vilalba, co que tiñamos cumplidas todas as ansias de poder na capital do poder de Galicia, e, en fin, que un desos nosos poderes era o xermandino pero Vilalbés Ramón Villares Paz. Licenciouse en Historia pola Universidade de Santiago de Compostela o ano 1973 e doutorouse no ano 1980. É catedrático de Historia Contemporánea. Foi decano da Facultade de Xeografía e Historia e reitor da Universidade do ano 1990 ao 94. Foi logo do 97 ao 2005 director para Galicia da Universidade Internacional Menéndez Pelayo. E, aparte de outras cuestións, o que máis chama a atención é que é membro numerario da Real Academia Galega, membro tamén do Consello da Cultura Galega, da que moitos anos foi presidente. As súas máis importantes querencias, iso quero decir, as súas máis importantes capacidades son a historia agraria deste país, a historia cultural, a emigración, todo o que vai aparecer aquí dentro dunhos momentos. Creo que nos coñecimos, e el logo sabrá se é verdade así, non en Vilalba, sino en Lugo. Eu estaba en Radio Popular e el viña desde Santiago e presentaba unha historia de Galicia. Unha historia de Galicia para rapaces, unha historia de Galicia precisamente no momento en que había máis fame de conocer cousas da historia de Galicia. Ano 1980 aproximadamente. Era unha historia preciosa e eu lembro que lle fixera unha entrevista na radio e eu creo que desde entonces sí que nos tratamos e que nos queremos ben. E que pois pouco máis tarde que daquela publicou Foros, Frades e Fidalgos, un libro que a mí me quedou marcado porque, claro, verdadeiramente eran os puntos de referencia para conocer os porqués máis importantes da nosa Galicia de hoxe, da Galicia que heredamos daquel territorio no que logo nacemos e que estaba pois gobernado culturalmente, socialmente, economicamente polos mosteiros e que dali se derivou todo o que despois puido pasar e os foros foron acontecementos socioeconómicos importantísimos que aínda os nosos pais puideron ter algo que ver con eles, especialmente para a súa redención. Digamos que os seus libros cóntanse por dúcias e en eles fálanos da propiedade da terra en Galicia, da historia agraria, da historia da emigración galega en América, das figuras da nación, de restauración e dictadura, dos símbolos de Galicia, do que fomos, do que somos, en fin, que fala de todos nós.
Ten dirixido numerosas teses de doutoramento, ten sido profesor principal de diversos proxectos de investigación, foi consultor externo e investigador honorario do Instituto de Ciencias Sociais de Lisboa, presidente da Asociación Española de Historia Contemporánea, director do Arquivo de Emigración Galega, membro dos patronatos do Museo do Pobo Galego, da Fundación Luis Seoane, da Fundación Juana de Vega, da Fundación Otero Pedrallo, e aquí acabanse as notas que eu tiña postas aquí, e chega o momento de que el efectivamente me día razón en todo o que levo dito, porque a fin de contas o que levo dito é o que leva el feito, algo do que el leva feito durante a súa vida. Señor Villares Paz, don Ramón, a súa xente, a nosa xente. Moitas gracias. Pois, hola, boas tardes. Moitas gracias por me convidardes a estar presente nestas xornadas e co motivo de Avelino Díaz, que dalle un plus especial a esta presencia aquí. Eu entrei aí porque dixeronme que se quería traer algunhas imaxes, podía traelas, pero agora parece que non hai dificultades para poder proxectalas, por tanto, se aparecen ben, se non aparecen, así quedamos. Coas imaxes sería máis agradable quizá a miña intervención, porque coa palabra podía ser reforzada sobre todo con algunhas fotografías, algunhas fotografías non moi coñecidas, do tema que nos reúne aquí, que sería, creo que era emigrantes exiliados en Bos Aires nos tempos de Avelino Díaz. Eu vou empezar por decir que non hai mellor sitio que Bos Aires para poder falar de emigración e de exilio galego, porque Bos Aires foi a cidade que máis cantidad de galegos acolleu de cualquier outra cidade do mundo, mesmo ainda na actualidade se pode dicir que os descendentes de galegos son superiores aos que habitan cualquier outra cidade galega. No tempo da emigración clásica, es decir, nos anos 20 até os anos 60 aproximadamente, Buenos Aires era normalmente considerada como a capital, non só a quinta provincia, sino a principal cidade de Galicia, pero tamén foi, por razóns un pouco anómalas ou inesperadas, tamén foi a capital do exilio galego, porque o exilio galego tivo uns trazos específicos que o levaron a lugares onde o exilio republicano español non foi, ou foi moita menor cantidade, e, por tanto, emigrantes e exiliados ten moito que ver con Buenos Aires, coa cidade de Buenos Aires. E ten tamén que ver coa condición de que esta xuntanza de emigrantes e exiliados acabaron creando unha figura sociolóxica un pouco distinta, porque máis ou menos sabemos o que é un emigrante e o que é un exiliado, pero de querer, nalgúnas das observacións que no seu día fixo en varios artigos, en revistas publicadas en Bos Aires nos anos 40 e 50 por aquel gran escritor e xornalista que foi Eduardo Blanco Amor, el decía que realmente en Buenos Aires había tamén outra figura que se chama emigrados. E os emigrados serían aqueles que, sendo inicialmente emigrantes, foron transformándose ou adquirindo algúns das pautas que levaban consigo os exiliados, ou a inversa, algúns exiliados que en contacto constante coa colectividade de emigrantes da bella emigración deixaron de ser exactamente exiliados e se fixeron outra cousa, se aproximaron máis nas súas pautas, na súa forma de participar nas sociedades, na colectividade, no seu modo de enfocar a súa actividade cultural, política, etc., os emigrantes, por tanto, eran como emigrados. Todo isto, que é verdade, e que non lle quero levar a contraria a Blanco Amor, non hai mellor sitio tamén para decirlo que aquí en Meira, porque dúas figuras que xa antes Miguel Anxo Seixas e tamén creo que Xulio Xiz evocaron aquí, que son Avelino Díaz, naturalmente, e Xosé Benito Abraira, os dous naturais
desta comarca ou deste lugar onde estamos, podemos decir que son exemplos bastante caídos de emigrados. Porque, no caso de Avelino, é un emigrante típico que a base de esforzo e de emulación e de contacto con outras persoas se convirte nun dirixente societario, nunha persona importante, sobre todo na Federación de Sociedades Galegas, e nun autor, como aquí vemos, nun autor de obras literarias que publicadas con grande esforzo, mesmo del, personalmente, no Buenos Aires dos anos 40, indican en que medida eran capaces antigos emigrantes con poucos recursos de ir transformando o seu propio nicho cultural e de asimilarse o que serían exiliados que chegaban con outra bagaxe cultural como o que sucedía con os republicanos do ano 36 en diante. E Xosé Benito Abraira, que decir del, non foi poeta, non tiña vis poética de Avelino, desde logo, non tiña tempo, quizá, para ser poeta, pero foi tamén un exemplo de emigrante emigrado e quase exiliado, porque máis do que penso, do que foi o propio Avelino Díaz en contacto cos exiliados, especialmente con Castelao, Xosé Benito Abraira foi unha figura esencial na instalación de Castelao e de outros, pero sobre todo de Castelao, na cidade de Buenos Aires. Tiña aquí algunhas imaxes para contrastar xustamente como algúns exiliados ilustres chegaban dunha forma distinta, uns acollidos polos emigrantes, que sería o caso de Castelao e algúns outros, entre eles, pois, Benito Abraira sería un dos acolledores, ou Canaval, ou Puente, ou Prada, etc., e outros que xa eran acollidos por intelectuais ou persoas da propia cultura porteña ou cultura argentina, como, por exemplo, Seoane. Unha das fotos que traía era aquela na que mostra a Seoane fotografiado, na primeira fotografía que se lle fai unha vez retornado, digamos, ao seu berce, porque nacera en Buenos Aires. En 1936 faise unha foto con a muller de Luis Baudisone e con Frontini, que eran dous argentinos de pro, e Frontini, ademais, membro permanente do Partido Comunista Argentino. A muller de Baudisone, e Baudisone en si mesmo, un importante abogado que exercía profesionalmente na cidade argentina. É dicir, que por unha parte Castelao sería acollido por antigos emigrantes que triunfaron na súa posición e que lle axudaron moito, como logo direi, a desenvolver a súa propia tarea política e cultural, e outro exiliado, neste caso Seoane, sería acollido en parte por coterráneos, pero tamén por xente que era xa de Buenos Aires, o cual indica que no mundo do exilio, tamén do mundo da emigración, hai moitas relacións diversas, moita complexidade, moitas experiencias que a veces poden ser incluso contradictorias, e que isto é o que un laboratorio como Buenos Aires pode permitir ver. Dito isto, que hai emigrantes, que hai exiliados e que hai emigrados, vou dicir fazer algunhas reflexións sobre todos os dous puntos centrais desta antinomia, ou desta comparación. Algo sobre a emigración e algo sobre o exilio, dando por suposto que en distintas fases temporais se poden encontrar ou se poden mesmo fundir. É evidente que nin Avelino Díaz, nin Abraira, nin millóns de persoas que saíron de Galicia terían un lugar na nosa propia reflexión cultural, histórica, etc., sin que tuvese por medio o feito de emigración. Por tanto, a emigración é un asunto central na nosa comprensión, non só daquelo... Aí sale algo, non? Aí vai. Pero vou ter que sair daqui, non? Porque senón me quedo deslumbrado, non? En fin, pero así non me oyen ustedes, non? Non podo gravar,
vou intentar que non me deslumbre todo, non? Digo que o primeiro asunto que temos que tratar é o asunto das migracións. As migracións son un fenómeno bastante estable. Esta foto mostra como as migracións agora non son así todas. Houve un tempo histórico no que estaban bastante vinculadas ao que era o transporte marítimo e os océanos e os mares, non? E aquí, con estas dúas fotografías, eu quero mostrar que as migracións son un fenómeno mundialmente bastante estable, que se deron no pasado, que se dan no presente, que probablemente se darán no futuro, con modalidades diversas, pero con algúns perfiles que tamén son, algúns trazos que son bastante constantes, non? E no caso da emigración galega, esta emigración ten moito que ver con unha fase fundamental da historia da humanidade, que foi a construción dunhas novas Europas fora de Europa por parte de millóns de persoas que saíron de Europa. Por tanto, Galicia foi un país de emigrantes, é un país mesmo hoxe de emigrantes, pero foi máis intensamente no pasado, pero non foi a única, senón que formou parte dun proceso relativamente común de desplazarse dun continente a outro en forma de, xeralmente, de migrante económico, non só de migrante económico, porque hai xente que se marcha despois da Guerra Civil por razóns ideolóxicas e políticas, pero houve xente antes da Guerra Civil que tamén se marchou, por exemplo, a América por algunhas razóns non tan directamente políticas. Poñamos un Curros Enríquez, ou poñamos un Mañac, ou poñamos un Castro López, e tantos outros que, sendo xornalistas, abogados, etc., foron a América porque tiñan necesidade de outros aires, de outro ambiente, ou polo que fose. En todo caso, a emigración é un fenómeno bastante estable e común, pero non é o máis frecuente na historia da humanidade. Na historia da humanidade o máis frecuente é que a xente quede onde está, non que se mova. Algúnas estadísticas recentes mostran como o número de emigrantes no conxunto da población mundial está entre o 3 e o 4% da población mundial. Pode que sexa unha estimación un pouco estadísticamente falaciosa. Se sabe que hai verdades e mentiras e estadísticas. Eso decía un autor inglés do século XIX. De modo que as estadísticas non sempre son reais. Pero o que quero dicir con isto é que a emigración pois non se pode dramatizar hasta o punto de dicir que todo sexa emigración, senón que hai uns momentos que son máis intensos, outros que son menos, e os emigrantes responden normalmente a pautas bastante comuns. Que é o que sucedeu na época das migracións masivas? Sucedeu que houve unha oportunidade para desplazarse de Europa a América de forma bastante combinada entre unha grande transformación das sociedades europeas, unhas grandes oportunidades de poder traspasar e cruzar o Atlántico e unhas grandes oportunidades nos lugares de destino. Por tanto, a combinación destes tres factores explican que haxe emigración. As emigracións non se producen no baleiro, nin se producen só por reacción voluntaria e aventureira dunha persona, que pode ser, pero non dunha sociedade inteira, senón que se producen porque hai mobilidade, transformación ou desestructuración das sociedades de orixe, oportunidades moi claras desde o punto de vista técnico para poderse desplazar e non moi caras, e, sobre todo, oportunidades en destino. E isto é o que explica ese proceso de construción das novas Europas ao que antes aludía. Bueno, neste proceso podemos decir que Europa participou dun modo moi intenso e que houve, digamos que, contribucións moi distintas da poboación europea nesta dirección. Houve rexións que foron intensamente migratorias e outras que non. De modo que as migracións, en certo modo, tuveron un perfil estrictamente ou fondamente regional. Indo máis ao concreto, as migracións europeas empezaron no norte de Europa e logo foron descendendo cara ao Mediterráneo e foron indo do occidente cara ao oriente. De modo que se foron incorporando cada vez máis rexións
ata chegar a un punto que foi fins do século XIX, primeiro tercio do século XX, cando foi máis intensa o proceso migratorio europeo cara a América, que foi o momento, como estou dicindo, en que se construíron estas novas Europas. Quantos emigrantes europeos foron a América? Pois non sabemos moi ben, pero entre 55 e 60 millóns de individuos. Desos 55 e 60 millóns, máis de 32, 33 foron os Estados Unidos de América. E logo, en proporción xa moi inferior, o Canadá, a Argentina, o Brasil. 5 ou 6 millóns a cada un destes lugares. E outros sitios, pois, en menor medida. Que significou todo isto? Significou que gran parte das sociedades americanas conquistadas e colonizadas polos imperios europeos e logo en parte transformadas a través do esclavismo, do tráfico de esclavos, que foi tamén de moitos millóns, comezou a ser sustituído por inmigración de raza blanca para crear novas colonias e novas sociedades en América. En este sentido, creo que o sur de Europa participou activamente, pero non foi o único, porque hai máis emigración de Escocia, de Inglaterra, de Irlanda, de Escandinavia, de Alemanha e de Europa Oriental, probablemente que de Francia ou incluso de España ou de Portugal. Hai un país mediterráneo que foi intensamente emigrante, que foi Italia, pero, por exemplo, España foi un país relativamente pouco emigrante e só algunhas rexións foron intensamente emigrantes. Para ter un punto de comparación, de España saíron cara a América en torno a 5 millóns de individuos, desde 1830 hasta 1960, máis ou menos, que é a mesma cantidade que nos 10 anos que van desde 1998 hasta 2007, chegaron a España procedentes de outros lugares. É dicir, que España recibeu tanta inmigración en 10 anos como expulsou en 100 e pico de anos, cual relativiza bastante todo este, o que por outra parte é un drama de emigración. Bueno, neste punto, que é o que acontece en Galicia? Bueno, Galicia é unha rexión intensamente migratoria con outras rexións máis ou menos próximas como o norte de Portugal, que ten as mesmas características, con algunhas rexións norteñas da península que teñen tamén relacións, o sea, pautas características, con algunhas rexións, por exemplo, italianas que tamén teñen estas mesmas pautas, e que se incorpora a este proceso migratorio moi tarde, realmente non antes de 1880 o 1890 se convirte en emigración masiva. E masiva é que emigre máis ou menos o 4 ou máis por 1000 dunha poboación determinada. Esta migración galega, como moitas outras migracións, tivo algunhas pautas comuns e invariables, destinos relativamente estables, estrutura ou diferencias por sexo tamén relativamente estables, tendencia ao retorno tamén bastante estable. É dicir, que a emigración galega foi, en principio, basicamente masculina e moi pouco femenina, cuns destinos relativamente estables, o máis estable Argentina e o máis oscilatorio, pero tamén importante, Cuba, e logo outros destinos moi secundarios. Isto sucede en moitas outras migracións, incluso na máis coñecida, por exemplo, a italiana, que tamén, sobre todo nas primeiras fases, se instala no Brasil, na Argentina, e logo acaba indo cara aos Estados Unidos. O mesmo que a migración galega, que se instala na Argentina, no Brasil en menor medida, e como alternativa en segunda instancia está Cuba. Cuba, neste sentido, sería como un destino migratorio parecido, análogo, ao que para os italianos foi os Estados Unidos, ainda que con perfiles relativamente distintos. Que fan os emigrantes que van os que salen de Coruña, dos portos de Coruña, de Vigo, que van a América? Donde se instalan? Qual é outra novedade bastante importante? Non no campo, sino na cidade. É dicir, que a emigración transforma a propia ubicación dos
e a propia non só a ubicación espacial, senón tamén o perfil laboral e ocupacional dos emigrantes, dado que transforma a millóns de campesinos en millóns de traballadores nos servicios urbanos, normalmente servicios, basicamente en almaceneros en Buenos Aires, en bodegueiros en Cuba, en abarroteiros en México e así sucesivamente. De modo que a emigración galega forma parte dun contexto. Isto é o primeiro que creo que hai que sinalar. Un contexto que ten matices, pero que é bastante estable e que ten que ver, e insisto nesto, non só coa oferta en destino, sino coas cambios en orixe. Quales eran esos cambios? Que se estaba transformando as sociedades europeas mediante os procesos de industrialización e que houve tamén unha globalización inicial, como hoxe conocemos a globalización, a fin do século XIX, unha mundialización extraordinaria que permitiu este tránsito de Europa a América. Isto, no caso de Galicia, que consecuencias tivo? Tivo consecuencias moi importantes na transformación da Galicia que quedaba, digamos. Coa perda da man de obra que tiña, moitas potencias agrícolas tuveron que transformarse, tuveron que mecanizarse, tuveron que incorporar algunhas formas distintas de se reproducir, de se manter a si mesmas, e tivo, sobre todo, moitas consecuencias, desde o punto de vista da vinculación dos que saían coa súa lugar de orixe. Que isto que deu lugar, que abriu unha posibilidade de que fosen moi importantes as remesas procedentes de América que viñan con destino a Europa, neste caso, especialmente con destino a Galicia. Se dá 5 ou 6 imaxes máis pa diante, máis. Todo isto está máis ou menos... A siguiente, me parece que... Aí está. Porque este cuadro me permitirá explicar un pouco mellor que é o que acontece coa emigración, as súas remesas e a súa relación coa estrutura económica e coa sociedade galega neste período que estamos falando de emigración masiva. Como é sabido, os emigrantes non emigran en solitario, senón que emigran con algunhas redes ou coñecementos previos. Emigran con, digamos que, estruturas de paisanaxe ou a veces estruturas tamén de outro estilo, familiar, que lles permiten instalarse e manteñen un contacto bastante importante e bastante constante co lugar de orixe. De modo que o emigrante non abandona definitivamente o seu lugar, senón que, de algún modo, sigue na terra, ainda que non de todo, e sigue no tempo. A diferencia do exiliado, que ten máis difícil manter a relación co seu lugar de orixe ou de procedencia, porque o exiliado perde a terra irremisiblemente, porque non pode volver, polo menos por un tempo, e perde o tempo, no sentido que non pode ir acompañando todas as mudanzas que se dan no lugar de orixe do que ele tuvo que marchar. En cambio, o emigrante mantén máis a relación coa terra de orixe. E isto por qué? Porque ten unha alta capacidade de información e moitas ocasións non só para ir e volver, senón para manterse totalmente ao día do que sucede. Isto desemboca nunha solución, nun comportamento relativamente importante e original, que sobre todo foi moi importante na emigración galega, e que a emigración galega foi capaz de manter relacións coa súa comunidade de orixe en un porcentaxe extraordinariamente alto. Por que foi isto? En parte porque se trataba dunha emigración con escisión dentro da estrutura dos grupos domésticos familiares racionalmente considerados. Había unha imaxe que dicía a emigración como unha expresión de homes que parten, mulleres que quedan ou que fican. Esos homes que parten, mulleres que fican, é o título dunha gran investigación sobre unha aldea do norte de Portugal, na zona de Ponte de Lima, dunha antropóloga americana, que realmente podemos aplicar tamén ao caso de Galicia, que hai non só
unha selección de emigración por razóns, digamos, de carácter, en fin, de oportunidades de traballo, de mellor ou máis esforzo, o que sexa, senón tamén porque é preciso manter en vigor e en funcionamento a propia estrutura económica de orixe, as labranzas de orixe. Por iso, homes que parten, mulleres que fican. E as mulleres ou os vellos quedan ao cargo das explotacións que os novos non poden facer ou non poden ocuparse dele. Isto reforza moito as relacións co lugar de orixe. E isto que explica que as remesas foran extraordinariamente importantes. É dicir, que os emigrantes non se asimilaron de todo, en grande parte, ao lugar de destino, senón que se mantiveron vinculados ao lugar de orixe. Por lo menos na fase até a Guerra Civil. Despois da Guerra Civil, xa nos anos 40 e 50, cando non se podían, digamos que renovar xeracionalmente o contingente dos inmigrantes que había en América, esta relación cada vez era máis difícil. Pero, en todo caso, esas remesas foron extraordinariamente importantes. Nestes dous cuadros, ou nestas dúas, tartas, podríamos decir, están representadas dous tipos de información que son totalmente distintos de procedencia. Unha é unha información impresionista, máis ou menos aproximada, feita por o cuarto, o quinto poder de Vilalba, que serían os abogados, é dicir, por Lois Peñanovo, que foi o xornalista, dirixente político e abogado dos máis cultos que houve na Galicia do seu tempo, e máis interesado en contra do que facían casi todos os seus amigos das Irmandades da Fala, e incluso despois do Partido Galeguista, o máis interesado polos problemas migratorios e polos recursos dos emigrantes e polo diñeiro da emigración, e ele fixo unha avaliación máis ou menos aproximada, publicada en El Pueblo Gallego de Vigo, 1928, na que expresa como, digamos que, os ingresos monetarios que veñan do exterior o que son importantes para a estrutura económica de Galicia están compostos basicamente por 4 rubros, segundo ele. É dicir, remesas, venda de gando, conservas, madeira. A conclusión que chegaba Peñanovo é que máis da metade dos ingresos monetarios da Galicia dos anos 20 procedía de migración. É dicir, que a migración era, por tanto, unha fonte extraordinaria de monetización da economía galega, de recursos que se destinaban, como se sabe, a moitos fins que non vou contar aquí. Agora, qual é a segunda parte deste caso? A investigación que fixo nos anos 90, principios do 2000, o mellor investigador que houve ata agora sobre a migración galega, que foi Alexandre Vázquez. Alexandre Vázquez estudou durante 20 anos a migración galega, as súas orixes, os seus destinos, os seus transportes, as remesas, todo o que hai alrededor da emigración. Cal foi o seu resultado? Mais ou menos como o de Peñanovo. É dicir, con datos empíricos tomados de distintas fontes, estadísticas ou non estadísticas, chegaban a unha conclusión relativamente aproximada. Por tanto, aquí está unha das claves explicativas da influencia da emigración galega tamén na transformación posterior de Galicia a partir da emigración. De modo que podo deixar aquí aparcado xa este asunto no sentido seguinte, que a emigración foi un factor moi importante na transformación da Galicia contemporánea, que foi máis masiva que outras rexións españolas, pero que non é a máis masiva do mundo, nin a máis intensa do mundo, nin moito menos, forma parte dun proxecto, ou sea, dunha tendencia estructural das relacións entre Europa e América, que tivo uns destinos relativamente estables e invariables, e que ese tipo de migración se caracteriza por unha alta, digamos, diferencia sexual entre aqueles que emigran e aqueles que non emigran, entre unha ubicación basicamente nas cidades, en países determinados, non en todos, de modo uniforme, e sobre todo que desenvolve unha grande capacidade asociativa ou societaria, que é única
ou bastante sorprendente no conxunto, de forma comparada con cualquier outra emigración, de modo que unha parte dos emigrantes se agrupan por parroquias, por comarcas, por terras, por concellos, e, digamos, reconstrúen a súa comunidade de orixe, mesmo culturalmente, mesmo simbólicamente, fan festas, fan xiras, fan que se coñecen uns aos outros, escriben nos xornais, dan noticias para os xornais que se publican na terra do que ali sucede, e ao revés, leen ali os xornais que se escriben na terra e que chegan regularmente aos lugares de destino, e a través destas sociedades, por exemplo, as sociedades de instrucción, non son as únicas, pero as sociedades de instrucción foron capaces de crear máis do 10% do equipamento escolar de Galicia até a Guerra Civil. Estado, co seu propio traballo e coa súa propia capacidade organizativa. Por tanto, a emigración galega é unha emigración que ten componentes xerais ou comuns a moitas outras emigracións e ten algúns componentes específicos, e un deles, un dos máis específicos, é a súa concentración na cidade de Buenos Aires. Por eso a cidade de Buenos Aires podemos dicir que é ese imán que leva casi todos os que concita todas as nosas miradas. E esa cidade de Buenos Aires onde estaban estes personaxes aos que aquí acabamos de evocar, por exemplo, Benito Abraira, Avelino Díaz e tantos outros. Sobre esa cidade de Buenos Aires, a partir do ano 36, incorpórase un pequeno porcentaxe, un pequeno número de exiliados. Estes exiliados son os que, en parte, van transformar esta posición dos emigrantes e van convertir o que era unha relación, digamos que máis ben folclórica en moitos casos e un pouco étnica, nunha relación política co seu lugar de orixe. Por iso o exilio, que foi moi diverso tamén, no caso galego ten trazos singulares, e esos trazos singulares é o que lle dá, creo que, un valor específico. Por que digo isto? Porque, bueno, saben ustedes que o exilio ten que ver sobre todo coa Guerra Civil. Bueno, casi únicamente coa Guerra Civil. Hai exiliados antes, naturalmente, pero o exilio, tal como conocemos, ten que ver coa Guerra Civil. E ten que ver coa Guerra Civil en distintas fases, porque no caso de Galicia a guerra durou uns días e aqueles que puderon librarse de incorporarse ao frente ou que poden librarse de ser paseados ou de ir ao cárcere ou de ser xulgados e eventualmente fusilados, xa intentaron marchar. Por tanto, hai uns exiliados precoces, cousa que en Valencia ou en Cataluña ou no País Vasco non existía, ou foron de outro estilo, ou salían por outras razóns ideolóxicas, ou salían porque estaban contra a República, ou salían porque estaban perseguidos, poñamos, por milicias anarquistas. Por exemplo, Manuel Portela Valladares, un político galego, foi presidente do goberno, vivía en Barcelona. En 1936 fuxiu a fins de xullo de 1936, según dicen, disfrazado de sufraxista inglés. Tiña un aspecto de sufraxista, incluso polos seus cabelos blancos, non? Pero no caso de Galicia houve xa un exilio político bastante precoz. Pero, bueno, o exilio fundamental é o que se produce a partir da fin da Guerra Civil, 1939. Este exilio foi masivo, incalculable. As primeiras, algunhas apreciacións dicen que foi de medio millón de persoas que saíron polas fronteiras do norte de España cara a Francia, logo que máis da metade retornaron ou foron para outros lugares. En todo caso, sin entrar neso, o exilio galego foi, por as razóns que acabo de aludir, porque xa que non formaba parte do frente de guerra, foi relativamente pequeno, pero non irrelevante. E foi concentrado. Así como gran parte dos exiliados se quedaron en Francia ou en xeral en Europa, ou volveron para España. E unha minoría foi para a América. Desa minoría que foi para a América, que foi, poñamos, o 10% dos exiliados, dos que saíron pola fronteira francesa, foron basicamente a México, a República Dominicana, en fin, a Chile, tamén algo, pero non moito a Argentina,
e a Estados Unidos, a Cuba e a algúns outros lugares. Agora, a onde foron os exiliados galegos? Básicamente a Buenos Aires. Por qué? Por dúas razóns. Unha, porque en Buenos Aires estaba o que Castelao decía a Galicia ideal. E a Galicia ideal sería unha masa crítica importante de persoas procedentes dos contingentes migratorios das colectividades de migrantes que podían servir de plataforma para o desenvolvemento político e das accións do exilio en Buenos Aires. Segunda razón, tamén non menos importante, na distribución dos recursos que os exiliados levaron da República derrotada en 1939, a presencia dos galegos foi moi escasa. Non porque os galegos non tivesen responsabilidades, sino porque que non tiña, digamos que presencia, o galeguismo, o nacionalismo galego ou o Partido Galeguista como entidade específica. Se un ve, por exemplo, quen son, como é a adscripción política dos que van nos barcos que salen de Francia cara a América, non se percibe ninguna presencia de galegos en cuanto que galeguistas. Hai galegos que son republicanos, hai galegos que son socialistas, hai galegos que son comunistas, hai nos que son anarquistas. Así como hai un porcentaxe importante de exiliados que van nos barcos que pertenecen, por exemplo, a Esquerra Republicana de Cataluña, ou ao Partido Nacionalista Vasco, ou ao PSUC, ou ao Partido Socialista Obrero Español, ou aos republicanos A, B e C, non aparecen os galegos. Castelao xa foi consciente deso, xa supoño que ao mellor xa lo contou Miguel Anxo, non? Que decía, a guerra segou en flor todo o millor de Galicia e nada se puido salvar indo para América, ou moi pouco se puido salvar. Entonces, o exilio foi relativamente escaso, pero foi un exilio que foi concentrado. Houve exiliados galegos en México, en outros lugares, pero basicamente estivo na Argentina. E aquí na Argentina, este exilio desenvolveu un traballo tamén especial e diferente do resto do exilio español. Así como o resto do exilio español tuvo unha obsesión por reconstruir as institucións republicanas e logo por retornar a España unha vez derrubado supostamente Franco, o exilio galego desenvolveu sobre todo un grande esforzo de carácter cultural. Tamén político, pero de carácter cultural. Máis importante en términos relativos do que desenvolveu o exilio republicano en xeral. Antes aludín a dous exiliados que chegaron en formas distintas a Buenos Aires, non? Castelao, por unha parte, e Luis Seoane, por outra. Serían como dous exemplos desta forma de chegar un exiliado, ou moitas outras. Castelao foi buscando a acollida das colectividades de migrantes e dos líderes ou dirixentes das sociedades de migrantes que foron capaces, tipo Avelino, tipo Prada, tipo Puente, tipo Abraira, tipo Vázquez Iglesias, ou os que estaban en Montevideo, tipo Canaval, ou Meilán, etc., que eran emigrantes que tiñan unha relativamente boa posición económica e que podían servir de plataforma ou de sustitutivo dos recursos que o resto do exilio tiña por vía, digamos, do Tesouro da República, que foi unha riqueza que durou pouco tempo. Sabemos o que foi no barco Vita, o que se incautou, digamos, Indalecio Prieto, e os que xestionaba o que se chamaba o Servicio de Evacuación de Refugiados Españoles, ou SERE, que xestionaba o grupo de Negrín. Galicia non dispoña nada deso, pero, en cambio, dispuxo de algún soporte importante dos dirixentes societarios galegos que ali estaban. Como era posible isto? Básicamente porque eran dirixentes societarios que deixaran xa de ser exactamente emigrantes. Non sei se eran uns emigrados en boa medida, non? Tiñan unha posición económica relativamente estable, non eran moi ricos, pero estaban relativamente politizados. É dicir, que asumían os principios, non todos, de republicanismo e de autonomismo. Por tanto, era un terreo aboado para que unha persona ou un grupo, o que representaba Castelao,
pudese instalarse ali. Isto foi, digamos que a grande aposta de Castelao nesta dirección, que foi a de lograr mobilizar recursos que estaban no ámbito da emigración e dos dirixentes societarios e dos seus propios moitos ou poucos recursos económicos para manter viva unha estrutura mínimamente política que permitise colocar a Galicia con Cataluña e co País Vasco e co conxunto da República nunha posibilidade de igualdade unha vez derrubado Franco a partir de 1945. A isto responde todo o que foi a revitalización de Galeuzca, a creación do Consello de Galiza en Buenos Aires e a presencia como ministro de Castelao no goberno da República, que a fin de contas foi o único ministro da historia de Galicia que estaba nun goberno de España en condición de galego, de galeguista, non de galegos que houve a patadas. É dicir, nacidos en Galicia houve ministros cuantos queiramos. Pero que entrase en condición de ser militante, dirixente dun partido, dunha organización galeguista, non do Partido Liberal, non do Partido Conservador, non do Partido Republicano A, B e C, non houve ningún, máis que Castelao. Isto é un mérito, quizá por singular, non se excede, pero é un mérito bastante importante. De modo que o exilio, na perspectiva de Castelao, fundouse na forza de migración. E foi a migración a que lle deu realmente recursos, visibilidade e incluso algunha capacidade operativa. Conocido como o propio Consello de Galiza foi soportado nos seus gastos diarios por un número non moi grande, pero de ilustres patricios de emigración, non indianos desos que son ricachóns, sino relativamente de mediana posición económica, pero que foron capaces de soster a Castelao, a súa muller, os seus gastos diarios e a súa mobilidade durante os 10 anos en que viveu Castelao. E outro exemplo que poñía, bueno, as fotos como non podo ir... Que? Non sei que dixo. Sí. Bueno, pero máis adiante. Máis. Esta era... Queda aquí de momento. Esta é a foto que antes aludía da chegada de Luis Seoane. Luis Seoane é un exiliado especial, é un rapaz novo, un abogado, con algunhas inquietudes artísticas, que escapa un pouco de milagro da barbarie do 36 desde Coruña, que fuxe por Portugal como tantos outros exiliados naquela altura procedentes de Galicia, e que, chegando a Buenos Aires, é capaz de instalarse relativamente rápido nunha estrutura cultural e asociativa non dos emigrantes só, sino e sobre todo dos porteños e dos argentinos. E aí, isto non quere dicir que Seoane e moitos outros estivesen á marxe das colectividades dos emigrantes. Seoane, por exemplo, foi durante 20 anos director da sección de cultura do Centro Gallego de Buenos Aires. Por tanto, estaba un pouco ao corriente e vinculado a isto. Pero a súa aposta foi de outro estilo. Foi desenvolver a súa actividade no ámbito cultural, editorial, de revistas, de publicacións, destinados a colectividade de emigrantes, pero tamén a outros sectores. Por exemplo, a súa revista Correo Literario é unha revista que se publicou nos anos 43 e 45, que está destinada a ser lida por argentinos, e non só por membros das colectividades de emigrantes. Aquí está con Norberto Frontini e coa muller de Baudisone. É dicir, esta é a mostra de como, ao pouco tempo de chegar, é capaz de tecer relacións con figuras importantes da cultura argentina. Dirán vostedes, e por que foi isto? Non só por habilidade de Seoane, é que Frontini estuvera en Santiago de Compostela pasando unha temporada durante a República. Iba, despois dunha viaxe que fixo por Europa, mostrolles os rapaces
galeguistas dos anos 33-34, gran parte da vida cultural que se estaba desenvolvendo en América e tamén en Europa, especialmente en Berlín, de onde viña. Así que en Berlín non fora só o Risco ou Luis Tobío, sino tamén Frontini. E Frontini foi importante para despois axudar a moitos destos exiliados ilustres a incorporarse a Buenos Aires. Mesmo foi o presidente dun comité antifascista de apoio aos refugiados, nacido na Federación de Sociedades Galegas, onde estaba Avelino Díaz. Entonces, por que traigo a colación a Luis Seoane? Porque Luis Seoane fixo outra cousa distinta, claro, era máis novo, durou máis tempo, do que fixo Castelao. Castelao mantivo viva as reivindicacións do galeguismo republicano e a súa vinculación con toda a oposición ao réxime de Franco e as negociacións que fosen necesarias para establecer unha ulterior república federal, mesmo ibérica, nun hipotético retorno a España. Tiña, por tanto, unha misión política moi importante. En cambio, Seoane desenvolveu un traballo de outro estilo, que foi o de preservar a cultura republicana feita en Galicia para algún día devolvela a España, non desde o punto de vista político, senón desde o punto de vista cultural. E isto é o que movía as súas revistas, a súa revista Galicia Emigrante, os 60 libros que se publicaron nas distintas editoriais nas que el participou, moitos en galego ou sobre temas, a maioría aínda sobre temas galegos, pero non en lingua galega, e logo se produceu un encontro especial, único, que foi a ida non como exiliado, senón como visitante a Buenos Aires de Isaac Díaz Pardo. Ese Díaz Pardo que foi para facer unha exposición de cerámica no Centro Galego en 1955, finalmente botou un tempo bastante importante en Buenos Aires, montou unha fábrica de porcelana, como se sabe, en Magdalena, formouse desde o punto de vista ideolóxico de forma moi distinta ao que levaba daqui, é dicir, que mudou a súa propia visión do mundo en Buenos Aires, en contacto cos intelectuais argentinos, e daí saíu un proxecto de crear unha cultura galega moderna, pero con raíces, que no fondo iso foi a expansión do grupo do Castro cara a Sargadelos e a difusión do Laboratorio de Formas e a transformación do Laboratorio de Formas nun ente que ten moito de simbolismo, menos de práctica, pero que supoñía xustamente esa vontade de devolución do que estaba en América outra vez a Galicia. Por eso Seoane e despois xa Díaz Pardo tuveron tanta relación co exilio e foron tan expresamente cónsules ou representantes consulares en Galicia do exilio. Uns porque iban e viñan, outros porque xa estaban instalados aquí. En resumidas contas, que algo que podemos decir que caracteriza a Galicia do século XIX e XX, especialmente a Galicia do século XX, é que ten dúas patas, está asentado en dous continentes que son distintos, pero que están constantemente e estreitamente unidos. Tanto é así que moitos galegos de aquí e moitos galegos de Argentina ou de Cuba se sentían como de dúas patrias. O propio Seoane dixo moitas veces que, bueno, dixo algunhas veces, pero fixo con todo o seu traballo expresión desto, que tiña dúas raíces. Non era de un solo lugar, era de dous lugares, era argentino e era galego. Nacer en Argentina, pero formouse en Galicia. Volveu a Argentina e quixo devolver todo a Galicia. E isto só foi posible, ou boa medida foi posible, non tanto polo exilio, senón polo soporte que as colectividades de emigrantes lle deron a este pequeno contingente de exiliados. Foi Seoane, pero podíamos decir Lorenzo Varela, podíamos decir, en fin, Rafael Dieste e algúns máis que desenvolveron un gran traballo, neste caso en Buenos Aires, tamén en México, tamén en Cuba, e que formarían parte un pouco deste mesmo estilo de entender o seu traballo e ao propio tempo o seu compromiso, o compromiso con aquela terra que deixaron. Entón, o que vimos das remesas
era a parte económica de relación da emigración coa terra de orixe. O exilio aportalle outra cousa, aportalle a devolución ou a preservación dos valores republicanos, da cultura republicana, daquilo que puderon salvar, e, sobre todo, unha certa memoria do que foi e xa non era. Neste sentido, Castelao non tanto, pero Seoane, Díaz Pardo, etc., insistiron moitísimo na necesidade de que tiña que haber memoria clara do que fora a Galicia republicana para poder construir a Galicia autonómica. Isaac Díaz Pardo, por exemplo, restaurou o Seminario de Estudos Galegos dunha forma casi voluntarista. Para que? Para empatar co Seminario de Estudos Galegos da época preguerra. E acolleu a moitos dos exiliados que retornaban. Para que? Para darlles, digamos, unha sensación de que aquí hai unha casa a que podedes volver. Seoane fixo o mesmo desde o punto de vista da súa propia obra, digamos, artístico, da súa propia obra estética, dándolle, digamos, que un rostro estético a Galicia, que non tiña, un rostro estético á nación galega. E logo, podemos dicir que tamén foi bastante pragmático e bastante coherente no momento da transición á democracia, porque moitas veces se fala de que o exilio estuvo ausente da transición democrática, da construcción das autonomías e da creación da España na que hoxe podemos coñecer máis ou menos todos aquí presentes. Pois Seoane, unha das cartas máis emotivas que escribeu na súa vida, foron varias, pero esta unha, foi cando soupo que o seu amigo e abogado incluso casi personal, que era Marino Dónega, se incorporara á Xunta Preautonómica en 1978. Non lle gustaba Rosón, non lle gustaba o modo en como se fixera o proceso autonómico, como estaba facendo o proceso autonómico. Non coñecía a ningún outro dos conselleiros que estaban naquela Xunta, pero coñecía a Marino Dónega. E dixo, estando ti aí, recobramos o 36. Ou se equivocou? Seoane, quero dicir. Pero a súa emoción nese día foi esta. E isto é unha mostra de que emigración máis exilio, máis memoria, poden conducirnos a ver o mundo de outro modo. Moitas gracias. Non sei quen manda aquí, pero bueno, vendo o alcalde, está o alcalde da localidade e logo varios sufragáneos mesmo da Pastoriza, o de Río Torto, e habrá máis poderes por aquí, non? Bueno, pero co seu permiso podemos abrir un turno de diálogo, de preguntas, se queren. Se non queren... Eu quería facer un par de preguntas que creo que están relacionadas. Unha referida ao mundo dos exiliados e outro ao dos emigrantes ou emigrados máis ou menos na época de Belín, non, dos Buenos Aires da época de Belín. Como os exiliados, como foron recibidos pola intelectualidade e polas autoridades políticas argentinas? E outra curiosidade que tiña era na forma da organización que tiñan os emigrados destas colectividades destas federacións que organizaban e tal. Como era visto isto pola sociedade argentina en xeral? Porque podía parecer como unha forma de manter a identidade e tamén de non querer integrarse na sociedade de Buenos Aires. Non sei se... Sí, son pertinentes as dúas preguntas e a segunda, sobre todo, un pouco difícil de contestar. Bueno, como foron recibidos? Sobre isto hai dúas perspectivas. Hai a de que oficialmente, desde o punto de vista político, non foron favorecidos, porque, por exemplo, na Argentina o presidente que era de orixe vasca naquela altura, pois
prefería os vascos que consideraban máis laboriosos e máis adaptativos a que as necesidades da nación argentina e non outros que viñan máis politizados ou que non eran especialmente gratos. Isto supuxo que entrar na Argentina non era fácil. De feito, por exemplo, que sei, Dieste, que era unha figura xa importante da cultura española, formou parte de Hora de España, unha revista mítica da época da República durante a guerra, foi por Chile. E de Chile foi para a Argentina. Ayala, Francisco Ayala, que non é galego, pero, en fin, para o caso, podemos valer, que estaba casado con unha chilena, foi a Chile, e logo puido ir a Argentina. Dicir, que ir a Argentina non era de todo fácil. O máis fácil era ir a México. Por qué? Porque México estaba consolidando a Revolución Mexicana, estaba institucionalizando. De feito, o PRI naceu con Lázaro Cárdenas. Entonces, para México recibir os exiliados era un modo de asentar a propia revolución. E foron moito máis accesibles, digamos. A Argentina, digamos que con certa distancia. Tendo en conta que en Argentina houbera verdadeiramente unha guerra de papel. O sea, non houbera guerra civil, pero houbera unha guerra social extraordinaria. Nas rúas de Buenos Aires se celebraban, ou non, as vitorias do bando franquista ou as vitorias do bando republicano. E mesmo contendían na propia Avenida de Mayo, había dous restaurantes que estaban en posicións contrapostas. E había unha notable politización da colectividade. Non todos eran republicanos, nin todos franquistas, senón que, había como, podemos dicir, como empate. E a Argentina estaba desde o ano 30 derivando cara a gobernos cada vez máis militares. Por tanto, a recepción non foi moi calurosa. O propio Ayala, que é bastante perspicaz e dos máis pragmáticos que había dos exiliados, dice, dice nas súas memorias, toda a xente dice que en América se nos trataron ben tal, pero aquí a mí non me ofreceron ninguna cátedra da universidade, nin puiden establecerme definitivamente na Argentina, tuve que ir para Puerto Rico e despois para Estados Unidos. E era verdade. A única persona que realmente se instalou na Universidade Argentina con todos os honores foi don Claudio Sánchez Albornoz. Pero Claudio Sánchez Albornoz, porque tuvo unha beca da Fundación Rockefeller, que lle pagaba a Universidade de Buenos Aires o seu Instituto de Historia Medieval, mediante o cual todos os estudiantes argentinos durante 30 anos que quixeron recibirse, como se dice ali, en Filosofía e Letras, teñen que estudiar instituciones medievales españolas, o que non lles importaba casi nada, pero eso é o que pasaba. Entonces, recepción distante políticamente. Agora, estrategia dos exiliados en xeral. Castelao, o primeiro deles, non inmiscuirse nos problemas argentinos. Aparentar como que non estamos aquí. E os argentinos tamén les iba ben esta posición. Porque o máximo que temían era unha contaminación ideolóxica da propia sociedade argentina. Claro, isto que estaba aquí, por exemplo, Baudisone ou Frontini. Frontini era comunista. Baudisone socialista. Outros amigos de Sebana, por exemplo, eran do Partido Socialista, pero o Partido Socialista era moi minoritario. Entonces, non tiñan... En fin, había algúns que, por exemplo, o propietario do diario Crítica, Botana, que era un medio libertario, medio así dese estilo, apoiou bastante os exiliados, os refugiados que chegaban, non? Agora, era un apoio secundario, porque eles sobreviviron editando libros, editando revistas, dibuixando facendo diseño, por exemplo. O propio Castelao tuvo que facer algúns diseños, porque houve un esplendor, unha eclosión cultural e editorial en Argentina que sustituiu o que había en España, porque as editorias que había en España quedaron bloqueadas coa guerra. Entonces, o que era as Pasacalpe, o que era outras editoriais menores, foron reconstruídas na Argentina. E iso abriu unhas oportunidades extraordinarias para estos exiliados. Ora, como eran vistos pola sociedade argentina? Eso non sei moi ben, non sei como eran vistos.
Os exiliados incorporáronse quizá con máis decisión en México que na Argentina. Tamén é verdad que os exiliados españois en México tiñan un superior nivel intelectual, incluso nivel económico. Chegaron centos de médicos, centos de profesores. Que eso formaron colexios enteiros. Deronlle vida ao que hoxe é o principal centro de investigación de México en materia humanística ou de ciencias sociais, que é o Colegio de México, que é un referente internacional. Incorporáronse á Universidade Autónoma de México. En fin, na Argentina eso foi máis difícil. De feito, non hai figuras de exiliados nin de emigrantes no contexto académico argentino. Hai nas mexicanas. Incluso puderon instalarse algo máis a veces en Estados Unidos, porque eran moi poucos. Estados Unidos eran un centro, aproximadamente. Entonces, eran vistos como personas que están aquí, que hai que respetar, pero non foron, ni se nacionalizaron moitos deles, nin votaban, por tanto estaban á marxe. Era un mundo dentro dun mundo. E isto pasou non só para os exiliados galegos, foi un proceso bastante xeral. Dixeron que supoño que para animar a participación é que somos moi bons escoitantes pero menos intervintes, é o que pasa nestes casos. Así alguén que se anime para non deixarme quedar, xa que subín, que valera para algo, non? Xa o amigo Veiga xa fixo o máis difícil que facer a primeira. Claro, xa aí está, pois agora a ver se seguimos. Agora a segunda e terceira é máis fácil. A ver. Moi ben. Espera, que xa, agora lle tendo. Agora xa anima. Sí, bueno, aí hai dúas observacións a facer, penso, polo menos. Unha, que a emigración que chega hoxe chega a un lugar distinto do que chegaban os emigrantes que iban a América. Os emigrantes que foron a América realmente iban a un lugar que estaba casi por facer, as terras sin cultivar. Eran casi gratis. Se ofrecían terras, por exemplo, nos medio oeste americano, calquera podía ter acceso a uns cuantos acres de terreo para poder en produción. Iso foi o seu grande reto e o seu grande triunfo frente a Europa, que se podía producir moito máis barato, e depois resultou que, pasados 40 ou 50 anos, esos emigrantes que foron desde Escandinavia, desde Alemania, desde Escocia, desde Irlanda, etc., puderon producir carne, leite, trigo, millo, etc., máis barato que en Europa. Iso creou un dos problemas máis grandes que houve na época antes da Primeira Guerra Mundial e incluso na época de entreguerras. Entonces, era distinto o contexto histórico. Non había estados de benestar. A protección tiña que facerse de modo particular, por eso tantas sociedades, por eso tantas beneficencias, por tanto, esas sociedades de socorros mutuos, porque o problema de cada individuo é, primeiro, se perdo o traballo, que faigo? E se enfermo, que faigo? Aquí nunha sociedade tradicional hai solucións. Se un campesino hai 100 anos ou hai 50 perdía unha vaca por unha grosopeda, por que fora, os veciños axudábanlle. Portanto, había unha protección, máis ou menos, comunitaria. Oxe, iso non o hai, porque oxe todo confiamos no Estado. Entón, o inmigrante agora é como un competidor distinto como era hai 100 anos. Esta é unha razón para entendelo. Segunda,
creo que a sociedade actual europea non é consciente de que foi unha sociedade de emigrantes. Tanto é así que non se preocupa nen de estudala, nin de mostrala, nin de visualizala. En Europa hai moi pouquiños, por exemplo, museos de emigración, onde os máis importantes son en América, porque son aqueles que contan como chegaron, que fixeron, que pioneiros foron, que fora. Ora, se aquí en España quer ver que o que foi a epopeia da emigración, dice, cousas de xente ruín, que non tiña nada que facer e marchou. Cousas así. Entón, hai moi pouquiña asunción do papel da emigración na transformación de Europa mesmo. E agora nos encontramos con unha situación que en parte reproduce as vías antigas. Toda a emigración está organizada por grupos, por ganchos, por mafias, por o que sexa. Como era a emigración aquí. Iban polas feiras e reclutaban a xente para emigrar. Pero non é necesariamente malo que se reclute. Se tú podes ir, ou queres ir, pois está ben. Agora, faise de outro modo. O que acontece é que a relación dos Estados, agora, e o seu peso, digamos, no gasto, o gasto que se fai nos ciudadanos de cada Estado é infinitamente superior ao que se facía hai 100 anos. Hai 100 anos os orzamentos do Estado eran ridículos. Só se gastaba na guerra. A educación era unha cousa media particular, sanidade xa sobrevivirás, as obras públicas feitas co traballo dos veciños por onde pasaban as obras públicas, se podría facer un AVE con aqueles recursos? Non. E así sucesivamente. Entonces, agora, eu comprendo que o problema da inmigración actual en Europa é un problema gravísimo. E vese que como ten consecuencias políticas. E consecuencias políticas que ainda non acabaron, que estamos só vendo unha parte mínima do que pode ser o iceberg desta situación. Xa se ve como afectou na Alemanha, como está afectando en Italia, como empeza a afectar en España, en fin, como está na Holanda, no Brexit. En fin, toda a reacción europea é unha reacción de medo a eso, de medo. E isto é en parte porque mudou a natureza das migracións, pero sobre todo porque non hai ningunha ferramenta, digamos, de carácter, non digo teórico, pero polo menos explicativo, para poder aceptar eso. E isto me parece que é unha lagua, é unha ausencia gravísima. Pero claro, chegamos a que só fala de migración a extrema dereita. Entón, por exemplo, Salvini chega fai eleccións, forman goberno, el supostamente ten un 17% de peso electoral, os Grillini teñen un peso duns 30%. Con 6 meses de goberno, feito así con cabeza aberta e sin ningún complexo, que diríamos a moda aznariana, está no 30 e pico % Salvini, dicen as enquisas. Pode despois que non acerte. Pero é evidente que está avanzando. E é evidente que está colocándose en alianza con húngaros, con austríacos, con holandeses, con españois, con quen sexa. Por tanto, hai un problema. E que fan o resto dos partidos políticos? Miran para outro lado. Porque están ainda na posición de dicir, bueno, ou son buenistas, dice, bueno, que hai que atendelos. Dice, pero esa non é palabra. Que hai que xestionalos, non atendelos. Non é unha cuestión de misericordia. Se a migración reducimos a misericordia, estamos perdidos. Estados Unidos sigue sendo o país onde máis se migra. Porque Estados Unidos non é só o que se fixo hai 100 anos. Actualmente sigue vendo uns contingentes enormes de inmigración que están regulados, máis menos, e que ten problemas tamén, porque a propia política americana está sometida a esas tensións. Entón, o que non temos é un discurso, diríamos, un relato en Europa que sexa útil para iso. Pero vai haber migracións, en fin, en África e de Asia vai haber
expulsións de xente en grandes cantidades, como que dice, non? Só na China se calcula que vai haber máis de 200 millóns de persoas que daqui ao ano 2050 se van a mobilizar. Claro que moitos serán internamente, o cual non se considera técnicamente como migración. O sea, todo o que se move dentro dun Estado é mobilidade interna e, por tanto, non son emigrantes. Migrante é aquel que vai por outro Estado e vota un ano máis, polo menos vive un ano ou máis noutro Estado. Pero, ainda así, isto non creo que leve camiño de resolverse ben. Eu son relativamente pesimista, dentro do meu optimismo vital, son un pouco pesimista respecto deso, porque isto, no fondo, o que está mostrando é a limitación da política europea en case todo, pero nesto é clamoroso. Supoño que saben que hai unha ministra italiana de Asuntos Exteriores que non se sabe onde está, nin que fai, nin para qué. Como se digo todo. Entón, ou isto lle damos outra... ou se lle dá un cambio, ou senón volveremos a unhas visións buenistas, que a mí me parece tamén erróneas, ou de beneficencia, igualmente erróneas. Porque, claro, tamén hai que decir que unha parte dos movimentos migratorios son provocados polos erros estratégicos de Europa. Meter o nariz onde non lle mandan en Libia, en Siria, en Irak, en Ucrania. Entón, se metes a nariz aí, tens que saber para qué. Se non sabes, pois, en fin, hai que dedicarse a outra cousa. Isto é un dos problemas. Logo hai outro pequeno que foi, non sei se o poeta que aludiu antes, que é o de emigración dos chamados cerebros, non? Que eso creo que eso non é un problema. Eu estou de acordo co que felicítome que tiña esta posición, porque non hai tamén moita lamentación sobre os cerebros, non? Eu vexo de outra forma, non? Bueno, se fomos capaces de formar a tanta xente que é capaz de competir en Dubai, en Tokio ou en Londres, é que algo fixemos ben. O que estamos facendo mal é que non hai aquí o espacio suficiente para que poden traballar cando está ocupado ese espacio por xente que non está dotada para iso, ou non ten as mesmas destrezas ou cualificacións que teñen os que se van. Aí xa nos planteamos outro problema. É o que está pasando en Francia, porque no fondo a crise que está provocando os chileques marelos, pois é, como foi o do Brexit tamén, é unha revolta dos que están en boa posición que teñen medo a perdela. E que imos facer? Quedarnos así? Bueno, deixo a cousa aquí. E salvando a distancia e estirando o concepto, se antes se iba ao Novo Mundo a poboar terras que estaban abandonadas, non sería posible aplicar esa mesma fórmula na Galicia que queda baleira, nos povos que se venden e que unha actriz recomenda que se compre un como regalo de Navidad e cousas polo estilo. Esta Galicia que se baleira, non? Sí, bueno, Galicia e España, Xa, pero cada un mira polo seu. E Portugal, en fin, é que... Sí, pero o problema non é ese, o problema é que oportunidades ten aquel que veña a instalarse para vivir dunha forma digna. Porque temos moitas lamentacións, pero hai que ver o contrario. E non fixemos algo mal facendo un poboamento tan disperso e provocando mesmo que fose tan disperso. Porque todos o que dicemos que quero facer aquí unha casa, lle dicimos, que ben. E por que non dicimos, hombre, había que pensarlo, poñamos por caso. Todos os abandonos tamén hai que relativizar, porque hai políticas públicas que foron sistemáticamente equivocadas en virtude dun buenismo non adecuado. Hasta que veña unha persona e diga, isto non se pode facer. Pero quen é o guapo que dice eso? Xustamente, só a extrema dereita. Dice, hai que parar isto. Entón, claro, despois botamos as mans á cabeza e dice, pero como é posible? Hai que parar esta onda. Sí, hai que pararla, claro, pero primeiro hai que pensar. E temos que facer algo. Entón, sí, a quen podemos convidar, por exemplo, que dixen antes, 5 millóns de individuos, personas,
como queremos chamar, que viñeron de fora, América, do Magreb, da Europa Oriental, a España. Quantos viñeron a Galicia? Pois a nosa contingente de inmigrantes, a nosa colectividade de inmigrantes está sobre os 80.000 en toda Galicia, dos cuales a maioría son, en certo modo, retornados de países onde estaban os emigrantes, é dicir, Argentina, é dicir, Uruguai, é dicir, Brasil, é dicir, Portugal incluso. Non hai magrebís, non hai subsaharianos, en proporción significativa, quero dicir, non hai orientais. Entón, a nosa capacidade de atracción é baixa. Pero por qué? Porque temos unha economía moi pouco flexible en algúns puntos. En outros, extraordinariamente flexible. Por exemplo, a economía galega está máis internacionalizada que a economía de Castela ou de Andalucía. En términos porcentuais, das mellores de España. Vendemos moitísimas cousas. Agora, están moi concentradas na confección, no viño, e na alimentación e pouco máis. Entón, temos que ver todo, eu creo, só teria que ser un economista, que eu non teño formación para iso, pero só como observador e como cidadán xa me dá para ver que non hai solucións ao estilo da colonización do século XVIII dos monarcas ilustrados. Pongamos aquí la Carolina, poñamos aquí unhas casiñas, unhas potacións e a ver se a xente se queda aquí, se o fixamos. Iso valeu en certos momentos históricos para asentar a poboación e para evitar que estuvese debaixo do umbral de residencia, que é o elemento esencial para a estabilidade dunha sociedade. Todos os membros dunha sociedade deben ter unha residencia, unha capacidade de poder estar en algún sitio. Se non son moinantes, ou sin teito, ou sin papéis, ou que sexa. Ainda que estén en favelas, teñen que estar en algún sitio. E aquí non lle vexo moita fórmula, que non lle vexo moita posibilidade de que podamos facer colonias dese estilo. Sería idealmente bon, sí, claro, porque mira que bonitas son estas aldeas abandonadas. E se as rehabilitamos, e poñemos aí, e metemos 400.000 euros aí aquela aldea, que bonita queda. Sí, e despois, onde veñen, como recupero os 400.000 euros? Ou 400 ou 4 millóns, ou que sexa, non? É que só que hai que plantearse. En fin, un baño de realismo de vez en cando viña ben. Viría ben. Lamento ter que dicirlo en Meira, pero non está mal este sitio, que xa que aquí nace o noso pai, Río Miño, as ideas depois van polo río abaixo e chegan até ao mar. E chegan a América, sí, eu estou de acordo, porque nós somos só América, porque realmente Europa nos quedou un pouco longe, ainda que estamos en Europa. A ver. Digo outro día, obviamente no Progreso, que, bueno, unha película que se chama Equilibrio, que eu non teño a posibilidade de ver, que a Terceira Guerra Mundial, bueno, plantease esa temática na película. A Terceira Guerra Mundial iba a ser froito do sentimento. Entón, os políticos o que fan, de alguna maneira, é eliminar o sentimento da xente. Digo eu, na Argentina non foi cais o sentimento a palabra aglutinadora de toda esta xente. Como poderíamos facer hoxe a través dun sentimento, de crear un sentimento para aglutinar a todos nós? Bueno, primeiro, os sentimentos non desaparecen nin aparecen por arte de magia, sino que hai momentos nos que podemos dicir que certas pautas chamadas máis racionais ou aparentemente máis racionais se impoñen no discurso público ou político, pero os sentimentos nunca están ausentes, porque nós tomamos as decisións, casi todas as que tomamos, son en virtudes non de cálculo solo, nin sobre todo, senón de sentimentos, percepcións, medos, ambicións, envidias, que sexa, todos os sentimentos, que non son sempre racionalizáveis, non son sempre medíveis. Entón, nas guerras e nos conflitos, se hai algo, son sentimentos. Igual que nunha actuación dun individuo, dunha persona particular, cualquera, non?
porque un se toma a decisión de ir por sitio para outro, por enamorarse dunha forma ou doutra, ou vivir aquí ou alcolá, pois tamén non só por cálculo, senón por sentimentos. Entón, eu non sei se hai a guerra ou non hai guerra, non sabemos. O que sí sei é que hoxe vivimos un período en que os sentimentos están bastante a flor de piel, incluso están no propio relato que trata de entender a sociedade na que vivimos. Cando eu era rapaz, cando eu estudiaba, pois todo iso nos parecía superestrutura, unha cousa que está así por cima, pero que non é nada. O que importan eran as forzas materiais, a relación das forzas e as forzas productivas e as relacións de produción. E por iso estudiaban as estructuras, que parecía que estudiábamos como se fosen pilares dunha obra, non? Ahora resulta que as estructuras son líquidas e a sociedade é líquida. Por tanto, os sentimentos están máis a flor de piel. Pero non creo que a guerra, non sei, se vi que verá por sentimentos, pode ver, pero toda a guerra va por sentimentos, porque a guerra significa o sentimento en estado máximo, non? Porque racionalmente as guerras non terían que existir todas tal como se fixeron, sino que é porque predomina. Os ilustrados dicían, copiando un dito clásico, que realmente somos obra a persona humana pois é unha suma de xinete e cabalo. Entonces, por veces, comportase como xinete, racional, busca onde ir, evita os perigos, todo eso. E outras veces é cabalo, é bruto, é animal, no sentido positivo da palabra, bruto, que se move por instintos, polo que sexa. E así nos pasa. E, por tanto, os sentimentos nunca están ausentes. Sempre temos un cabalo debaixo, ou ao lado. E sempre ten que haber un xinete. O xinete, a veces, non ten conta do cabalo. Por tanto, eu non estou de acordo con que estén eliminando os sentimentos, senón que están cambiando os sentimentos. Pode que suceda que a sociedade, no ritmo que vai, que cheguemos a un punto de infantilización da sociedade, no que haxa unha minoría racional e unha maioría que obedece como unha turbamulta, non? Que sería, non sei, levar ao máximo a profecía orwelliana. Non sei, pode ser. Ainda non entendo o pasado para canto máis o futuro. Non. Pero a cuestión era que era o sentimento entendido tamén como cultura. Entón, a eliminación do sentimento era a eliminación da cultura. Sí, pero non sei. O sentimento como aglutinador, un sentimento determinado que ten un colectivo, cada colectivo ten un sentimento determinado. Sí, pero Somos de la mesma manera, van homogeneidade, verdade, da clase da que está composta. Non teño nada que perdonar. Sí, pero creo que en boa medida a historia da humanidade e o capitalismo e o triunfo do capitalismo mostro clarísimamente é unha adaptación extraordinaria á xestión dos sentimentos das persoas para ser máis rico, para alcanzar máis, para ir a un sitio, para ir a outro, para ter desto, para ter outro. É o sistema que mellor o xestionou, porque igual que as religións, que tamén xestionaron os sentimentos dunha forma extraordinaria. Así como a sociedade socialista, o chamado socialismo real, incluso a utopía comunista, era racional, basicamente racional, e os sentimentos desaparecían, porque se perdía incluso, tiñas que estar totalmente volcado naquela idea, naquele obxectivo, e, por tanto, xa non hai máis que pensar. O capitalismo é máis, digamos que, permite máis fugas, pero ao propio tempo instiga todos os instintos, e todos os sentimentos, e todos os medos, e todas as ambicións. Iso é no que estamos. Entón, non sei, o capitalismo de momento o que se está cambiando de piel non acabou ainda.
ni sei se acabará tal como vemos agora, pero haberá outra cousa, non sei. Estamos todos os humanos para o principio que a la hora de xogo migración en el presente habrá no futuro, que sea migración como a inherencia e civilización humana. E sabemos que foron os motivos económicos no pasado, tamén vimos hasta certo punto criterios que están motivando os componentes migratorios no presente, pero en teoría foron motivos humanos, por así decir. No futuro creo que vamos a enfrentar a un cambio en modelos de movimento da población extrahumano, porque estamos vivindo grandes cambios a nivel climático que van a alterar todo isto de unha forma moi brusca. E non máis motivos que sean só económicos, políticos, ou porque vai ser algo que nos sobrepase. Entonces, como se pode predecir ou como se pode calcular como vai impactar todo isto no movimento da población mundial? Non o sei, porque isto depende de ponderables que non están a miña altura, polo menos. Como se estima a este momento de que pode pasar? Bueno, as estimacións así máis razonables son que as que vai aumentar os efectivos demográficos no mundo até uns 10.000 millóns. Hoxe estamos en 7.000 e moitos, hasta 10.000 millóns. Bueno, isto é unha previsión que pode estar errada ou pode ser cambiada porque haxa unha pandemia, porque haxa problemas de distribución desigual de alimentos, recursos alimenticios, por problemas climáticos ou medioambientais, por uso indebido do recurso fundamental que temos, que é a natureza, que tanto o capitalismo como o socialismo, e máis o socialismo do que o capitalismo, trataron dunha forma infame, como dicindo, isto, o que importa é a persona, o home, a muller, non a natureza. Entón, todo iso pode cambiar moitas cousas, non? Pero agora, que nos garantiza que vamos ter 10.000 millóns, ou que vai haber 10.000 millóns, eu non o vou ver, 10.000 millóns no 2050, pois eu non sei. As predicións en xeral, a veces eu non leo ciencia ficción, senón que leo previsións feitas antes e despois vexo que é o que pasou, non? Que é unha forma inversa de ler ciencia ficción. É máis tramposa. E normalmente non acertan, non dan ni unha. Non dan ni unha. Mira, vou poñer un exemplo. Sí, sí. Sí, pero tamén hai outro momento contrario, que é que a poboación terá que desplazarse menos para cumprir os obxectivos que o sistema lle impón. Claro, primeiro por eso, e segundo porque se poderá, as novas tecnologías permitirán unhas formas de traballo que non exixen tanto desplazamento como se exixeu hasta agora. Que agora todo o problema das sociedades modernas, o sea, desde a industrialización para aquí, era resolver como combinar o lugar de traballo co lugar de residencia. Daí todos os problemas das cidades, dos transportes, dos desplazamentos, etc. Se tú podes facer, como facías no antigo regime, e na época medieval, tes unha tendiña, aí vendes e pos ali os zapatos, ou non sei que, e por riba un sobradiño e dormes ali, ese problema está resolto. Só tens que esperar que che traigan algo de comer, etc. Oxe, iso ainda se ve en moitas outras sociedades actuais. Por exemplo, que sei, pois, en África, ou no Magreb, ou na India, se ve que hai moitas pequenas tiendas que están, despois, que arriba, pois, hai un lugar para residir. Ora, que pasou no mundo occidental industrializado? Que se separou extraordinariamente o lugar onde se vive e o lugar onde se traballa. Podrá volver a reunirse? Non é descartable. Non é descartable. Cual resolvería e suprimiría moitos custos que agora estamos facendo dun modo extraño. Porque estamos facendo constantemente vías de comunicación para levar de un sitio a outro a xente que podía estar traballando no sitio onde está. Nas megalópolis que hoxe temos. É unha loucura. Todo o tráfico que hai dun lado para outro é como unha colmea de abellas que van pom, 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 sin raíña mai. Ahora, seremos capaces de racionalizar eso? Non sei. Xa dixen antes que estamos centrando en traballo e lugar de residencia, pero que pasa? Que tamén o paradigma cambiou en canto que
Sí. Bueno, son ocio e negocio. Son por negocio, porque hoxe é un sector importantísimo o turismo, non? Por qué? Porque tamén hai un sector da terceira idade que é fundamental para o mantemento do sistema. Porque, ademais, nesta situación na que estamos, na que a terceira idade, especialmente no mundo postindustrial, pois ten unhas rendas relativamente altas, en promedio superiores ás que están entrando no sistema, hai que, de algún modo, obter esos recursos para que vayan outra vez para o sistema, non? É dicir, non sei, o Premio Nobel de Economía podría facerlo moito mellor, pero non moito mellor. Pero non estaría moi longe do que estamos dicindo aquí. Non sei se aí tens que intervir en algo, son temos que ir rematando porque o reloxo impón o seu poder. Non sei se iso tiña algo que ver. Non, isto é unha copia dunha carta que me deu. Está ben, isto... Pero este é vostede, o destinatario. Era meu pai, que era coetáneo de Abraira e de Avelino. E vivían antes de salir para Avelino para un radio de 300 metros. Bueno, podo ler? Sí. Meu estimado amigo. O amigo é don Julio Cachafeiro. Logo direi quen asina. Recibín a súa carta do día 12 e máis a comunicación do Banco Hispano-Americano, informándome de teren abonado na miña conta as 15.000 pesetas do amigo Abraira que vostede se ocupou de ingresar. Moi agradecido polas molestias que se tomou para cumprimentar o encargo do noso bo amigo, a quen lle escribo nesta data dándolle conta da liquidación deste asunto que teñamos pendente. Un saúdo moi cordial do seu incondicional amigo Ramón Piñeiro. Agora, se quer, interpreto esta carta. Ao pior dito, pregunto, usted que pensa que era esta carta? Non teño idea, porque meu pai faleceu no ano 66, eu daquela como da Avelino non me preocupaba. E entonces, ao falarse agora de libros, como a que é libro, o anticomunista tal, eu tiño unha carta nun homenaje que se dice, deu aquí en Meira, da Vieira Abraira, pois... Sí. Se podía entrar dentro dese... Eran amigos, eran... No, isto era unha relación comercial. Era unha relación comercial. Abraira era... pero aquí os cartos proceden de Abraira e van a Piñeiro. É dicir, Piñeiro estaba na editorial Galaxia e Abraira vendía libros de Galaxia en Buenos Aires. Barrunto eu. Pode ser que sexa un pago por vía non de transferencia bancaria, senón porque o ingresou alguén que o trouxe os cartos como unha anduriña, e, por tanto, que esta carta o que conte gracias por informarme desto, está ingresado esta cantidade, tamén lle vou escribir a Abraira, o que non dice por qué, pero podemos imaginarlo. Unha relación comercial, non creo que sexa unha subvención para unha actividade cultural ou clandestina de Piñeiro, que naquela altura non había, nin que a Abraira o destinase a eso. Por outra parte, a Abraira non tiña uns posibles moi grandes. Non é Abraira tamén. Abraira, bueno, o mellor é que era tacaño, pero na relación de donantes para o Consello de Galiza de Castelao era o que menos puñía. Sinto dicilo un medio. Pero, bueno, porque Abraira ten outros valores, entonces, creo que Abraira, por exemplo, Abraira foi unha persona tamén que trouxo a Galicia moitos exemplares das cruces de pedra de Castelao. Actuou como da xente... Sabrá o Miguel Anxo Seixas ese asunto, non? Claro, sí, exactamente. Eu sei que Abraira era un comerciante. Sí, era un comerciante, era un comerciante patriota, cual é moi difícil de ser, porque a patria co comercio non vai ben. Pero el tomou esa decisión, además era patriota en todos os sentidos da palabra.
Tanto é así que, en fin, viña aquí por Portugal, non? Refugaba na medida do posible vir por Madrid. Eu podo contar a anécdota seguinte, con isto concluímos. Cando me tocou organizar o Congreso Castelao con motivo do centenario do seu nacemento en 1986, convidamos a moita xente para participar naquele congreso, están publicadas as actas, e tamén a Braira, e a don Emilio González López, e a Ricón, e a xente que conocera incluso a Castelao e todo eso. O congreso celebrábase no Paraninfo da Universidade de Santiago. Estábamos así a unha altura de media mañá, estaba desenvolvendo unha ponencia un profesor da Universidade Autónoma de Barcelona, o nome non recordo, estaba falando, entra a Braira, abre a porta, e nada máis escoitar o que estaba falando, di: coño, eu non vin aquí para escoitar falar español. Non congreso de Castelao, quería dicir. Pero dixo de forma que oíse todo o mundo. Non o dixo contándolle o que iba ao lado, senón que todo que parouse a exposición, sentámonos ali nun sitio e depois prosiguiu a exposición. Pero esta simple anécdota revela unha parte do seu pensamento. E non por veces tampouco lle vendía produtos na súa tienda que lle falase español. Por eso digo eu que ser comerciante patriota ten algúns inconvenientes. Bueno, Pecha o acto David Rodríguez, interpretando, esta vez coa gaita, a Muiñeira das Mariñas. Remata aquí esta segunda edición do Nodal Cultural 121 anos de Avelino, agradecendo moi sinceramente todas as intervencións, as colaboracións da excelentísima Deputación de Lugo, dos concellos de Meira e de Riutorto, vertes e referentes na vida e na obra de Avelino, e moi especialmente a existencia e a atención do público. Graciñas a todos e a todas. Como peche do acto, antes de pasar á cafetería para compartir uns petiscos nunha merenda por Avelina, pídolles que repitan comigo un Días das Letras para Avelino Díaz.